No, pues ahí, pon ahí, no pasa nada. ¿Ah? No, esto es un giro. Bos días, pido disculpas polo retraso do meu compañeiro Leo e abrimos a orden do día. O primeiro punto da orden do día é a aprobación da acta da sesión anterior. Esta é a sesión do mes de xullo e aprobamos a acta do mes de xuño. Algúnha alegación? Votamos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O segundo punto da orde do día é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre o convenio de cesión entre a Diócesis Tui Vigo e o Concello de Mos para a cesión de terreos do Torreiro de Pereiras. Pasou por comisión informativa. Foi ditaminada na comisión informativa do pasado 31 de agosto. Ten a palabra o voceiro do BNG. Bo día a todas e todos.
Vou a facer unha breve explicación e lectura da moción ao mesmo tempo, polo tempo que temos. O pasado 17 de novembro do 2023, o Goberno Municipal anuncia un acordo coa diocese Vigo-Tui para unha cesión de 50 anos dos terreos da contorna da Iglesia de Pereiras para facer unha humanización, así como o arranxo do atrio da Iglesia do cemiterio parroquial. Este proxecto sería financiado a través do Plan Urbe da Xunta, ascendendo nun montante de 1 millón de euros. O convenio asinouse o 17 de xaneiro deste ano. O que en principio é unha boa idea, e así o levamos no noso programa electoral, como é humanizar a contorna da Iglesia de Pereiras, pode convertirse nun pesadelo cando as cousas se fan mal. En primeiro lugar, este convenio adoece de claros defectos formais, non está asinado electrónicamente, requisito indispensable para a validez de calquera acto administrativo, pero que co convenio tampouco se acredita a propiedade dos terreos cedidos polo Bispado. Únicamente se xuntan fichas catastrais que non demostran ningún tipo de propiedade, descoñecendo se existen ou non ou se acreditaron eses títulos. Porque pode pasar, como ocorre en moitas igrexas e torreiros, que sexan propiedade veciñal. E iso, se fora así en Pereiras, este convenio carecería de sentido, porque xa sería público. Nós, hai máis de 8 meses que solicitamos o acceso ao expediente, reiterando esa solicitude xa non sei cantas veces. E o Partido Popular negouse a darnos acceso a esa obriga que ten legal. Por iso solicitamos que se nos acredite si se realizou esa comprobación por parte do persoal técnico municipal e do secretario, como se lle exixiría a calquera persoa que solicite un permiso. Por iso, como o convenio carece desa acreditación dos títulos de propiedade e o Goberno negase a dar acceso, nós, aínda cunha actitude máis garantista, acudimos ao rexistro da propiedade para solicitar a nota simple dos terreos. Cal foi a nosa sorpresa? Que no rexistro da propiedade nos indicaron que ditos terrenos non estaban rexistrados. Por ese motivo se solicita nesta moción a comprobación da propiedade, non porque queiramos, sino porque é a nosa obriga legal como concelleiros advertir de se existe algún defecto na tramitación do expediente. E máis, o propio rexistro da propiedade nos indicou que se existe algún documento que acredita a propiedade non é público, sino que sería en todo caso privado e tería que ser validado por un técnico. Como xa digo, nós temos a obriga como concelleiros de advertir esta situación irregular que é o cometido da oposición. Como segunda parte da moción, no caso de que efectivamente existen títulos e se acredite polo persoal técnico a titularidade dos mesmos, esta parte entende que non tería que actuar a figura da cesión, senón en consenso coa diócese unha donación, porque a firma deste convenio tal e como está só beneficia a diócese, porque pasados 50 anos, que non son moitos, aínda que sí que o pareza, disporán dunhas propiedades que agora apenas teñen valor e nas que non se está invertindo absolutamente nada, ter unhas propiedades investidas con máis de 1 millón de euros públicos. Pero que, ademais, no convenio recóllese algo que nos parece completamente ilóxico, como é unha cláusula de vedo que di: a diócese Vigo-Tui poderá exercer o dereito de vedo para o uso dos espacios cedidos fronte a aquelas actividades que poderan ir contra a moral e a fe católica. De se producir logo de ser manifestado veto, será causa suficiente de resolución do contrato. Sin entrar na dubidosa legalidade desta cláusula, unha institución pública e laica como é o Concello non pode asinar convenios onde se lle otorgue poder de vedo a un obispo ou a un sacerdote, e menos aínda que as actividades vedadas queden a criterio do propio obispo. Quero que se me explique aquí que significa moral e fe católica, que proíbe, que permite esta cláusula. Eu non o sei, se vostedes o saben, por favor, decilo. Que pasa se as veciñas queremos facer unha concentración feminista ou unha concentración en favor dos dereitos LGTBI? Se permitiría? Unha administración ten que garantir os dereitos fundamentais das persoas, non vedalos. En resumo, a nosa moción pide 4 puntos moi claros: que o Goberno anule o convenio asinado polos defectos formais sinalados, que por parte dos servicios municipais se comprobe a propiedade dos terreos afectados polo proxecto, e en caso de que os terreos sexan da diócese, se negocie un novo convenio acorde coa lei de doación dos terreos, e a cambio o Concello podería facer a remodelación do atrio e do cemiterio parroquial. En caso de negativa da diócese, que están en todo o seu dereito a non querer doalos, que se proceda a abrir un expediente de expropiación para converter eses terreos en dominio público para use e disfrute da veciñanza. Por isto solicitamos o voto favorable da moción. Gracias. Partido Socialista.
Moitas gracias, moi bo día a todas, a todos. Antes de nada, gustaríanos dicir pois que neste pleno alterouse a orde habitual, a orde do día habitual, cando o máis normal é que primeiro vayan os puntos que leva o Concello despois as mocións, que non entendemos lóxica esta modificación. Despois, en relación a este tema, esta moción do BNG, hai cuestións nas que concordamos, pois non entendemos que se vayan a invertir tantos fondos nuns terreos que non son públicos. Nese sentido, sí que coincidimos en que a Igrexa pois debería de doalos para que se invirtan eses fondos, porque 1 millón de euros son moitos fondos. Unha cuestión que xa falamos noutras ocasións, por exemplo, en relación á Casa Rectoral de Petelos, pois que non nos parecía lóxico invertir fondos públicos en algo que non é de titularidade municipal. Por outro lado, tampouco consideramos que sexa lóxico firmar un convenio onde hai un dereito de veto a día de hoxe, que unha das cláusulas sexa un dereito de veto, pois tamén non nos parece lóxico. O máis normal sería pois intentar manter un diálogo, un consenso, chegar a acordos, que pode haber acontecido algo por parte da Comisión de Frestas que lle molestou o cura. Bueno, pero en todo caso habrá que intentar dialogar, habrá que intentar chegar a un consenso. Pero que se firme un convenio a día de hoxe onde hai un dereito de veto, pois sí que non nos parece lóxico, porque vai quedar a decisión pois do bispado, do propio párroco, que actividades se van a poder facer ou cales non. O certo é que a veciñanza sí que quere esa humanización, todos o contemplamos nos nosos programas electorais porque era unha reclamación, un espazo para uso e disfrute de toda a veciñanza. Supoñemos que así será, porque é un espazo aberto, un espazo no que entendemos que o bispado non se vai a poñer a facer muros para prohibir a entrada nese terreo, pero sí consideramos que o máis lóxico sería facelo en terreos públicos, tendo en conta que a Igrexa xa recibe fondos pola cantidade de bautizados. Isto non significa que todos os que estamos aquí sexamos católicos, pero polo feito de que nos bautizaron no seu día, xa reciben fondos. E aínda así, vamoslle a humanizar uns espazos que en algún momento a Igrexa pode decidir que volvan ás súas mans. Aínda así vamos a absternos porque a veciñanza reclama esa humanización, pero queremos deixar constancia de que estas condicións non nos parecen as máis axeitadas. Gracias. Partido Popular, ten a palabra o concelleiro de Pereiras, Leo Costas. Ben, bo día a todos, saudar a todos os veciños de Pereiras que estamos aquí no pleno, que viñeron a escoitar estas mocións. Antes de empezar ca réplica ao BNG, decir que todos levabades no programa electoral a humanización, pero quen fixo a humanización fomos nós, que se sentou cos veciños de Pereiras, a asociación son eu, e quen fixo un proxecto con un técnico e acordamos un grupo que a xunta foi este Concello. Entón, é moi fácil que van a facer unha cousa na que non traballaron, e o que llevou a dedicar o Partido Socialista nesta moción. Tiña moción preparada para debatila con Gustavo, porque imaginei que Sara non se iba a atrever a meterse nesta moción e embarrarse dentro de, para min, o que é unha falta de respeto aos veciños e veciñas de Pereiras. Pero intentarei alterar a moción porque iba bastante dirixida a vostede, co que tamén estuve falando na comisión informativa, e vou a comezar. Esta moción, desde o primeiro momento, é un despropósito, tal como é o BNG e vostedes en particular. Vostede na moción di que a propiedade dos terreos non está acreditada. Iso é mentira. E antes de facer unha afirmación deste tipo, debería ter as probas. Falaban dunhas referencias catastrais que miraron no catastro. Saben que o catastro moitas veces está mal, pero non miraron unha referencia catastral única de toda a parcela, que sí que está registrada. Por exemplo, que a diócese non acreditou a propiedade antes da firma do convenio. Estaba vostede na firma ou vostede estaba na firma? Pregunto, igual estaban ali na oficina do bispo, que eu non os mirei porque estaba ca alcaldesa nese momento, que igual lle gustaría estar, pero o único sitio que están é na oposición. É esa labor e labor do goberno.
O Concello non fixo nada para requirir a documentación antes da firma. Mentira novamente. Pregunto eu que vostedes están pedindo que se acredite. Vostedes poden acreditar esas afirmacións? Poden decir que esos documentos non se revisaron previamente e que esa documentación non foi vista por non sei polos técnicos antes da firma do convenio? Non, mentira tamén novamente. Fala dunhas propiedades do bispado que apenas teñen valor. Vostede coñece o Plan Xeral de Mos ou coñecen o Plan Xeral de Mos? Porque igual están mirando o Plan Xeral do outro Concello. Porque non se saben que se están cedendo por 50 anos, que non estaremos probablemente moitos de nós, o vaya que sí, 4.000 metros cadrados de solo urbanizable. Pregunto, sabían ou non sabían? Porque ya falaban de solo industrial ou escoiteios na comisión. Por iso digolle que disparar, se mirar antes o que teñen entre mans, pois é moi osado. Ademais, sabe de sobra que no momento que iso se humanice quedará como unha zona de esparcemento para sempre para os veciños de Pereiras. Non lle vale unha cesión por 50 anos, queren que sexa doazón de por vida ou que expropiemos. Unha institución que cede gratuitamente por 50 anos, que é unha vida, ou uns terreos que pode facer con eles o que quixeran, a vostede non lle vale. Pois seguramente se esos terreos a día de hoxe siguen disfrutando os veciños e veciñas de Pereiras é porque había unha institución velando porque eso fose así hasta o día de hoxe e hai que respetalos. Quere investir preto de 300.000 euros na compra ou expropiación dos terreos que nos ceden de forma gratuita. Nos preferimos eses cartos coller máis terreno en San Eleuterio, seguir facendo vivenda pública e chegar a acordos coa diócesis ou con outros colectivos como xa fixemos en Sanguiñeda. Di que este convenio só beneficia a diócesi. Non sei quen usa o torreiro, quen usa o campo da festa, quen usa o cementerio. Non sei se o bispo ou o párroco. E creo que iso fan todos os viños de Pereiras. Sara creo que o sabe, pero vostede, se viñera máis por Pereiras, tamén o sabría. Como pode dicir que esta obra só beneficia a diócesi? Repito, eu non vi nunca a disfrutar deses terreos o bispo, nin o cura, e se a todos os veciños de Pereiras con todo tipo de festas que se fan na parroquia. E traer isto, plantexalo e mofarse todos os veciños de Pereiras. Logo faz referencia ao dereito a veto. Entendo que na súa mentalidade pode haber algo aquí estrano, sempre que exista xente como vostedes que non respetan ou se mofan ou vulneran os dereitos dos veciños que teñen unhas creencias ou uns valores. E precisamente neste punto é para garantir iso, que na contorna da Igrexa de Pereiras se siga facendo o que se fixo toda a vida, con normalidade e tranquilidade, nada diferente do que xa fixemos ata día de hoxe. Pero, ollo, non que o bispo se levante máis ou menos católico, sino que unha persona como vostede non se levante un día máis ou menos respetable, sendo un cargo público e quera facer neses lugares cousas que podan ofender ou faltar a eses veciños que usan ese espazo e esa institución que cede de forma gratuita por 50 anos. Mire, o proxecto de humanización do adro da Igrexa de Pereiras e o campo parroquial, o cementerio e o adro tuvo un consenso unánime. No ano 2022 me reunín co cura párroco, coa Asociación de Veciños, coa Comunidade de Montes, cos veciños afectados, coa Comisión do Cementerio e despois de varias reunións trouximos o técnico antes de empezar a facer o proxecto e revisamos con eles todos os puntos que eran salientables. E se fixo todo cas notas ou cas consideracións que tuveron parte destes veciños. Despois de recollelas todas, tuvemos 2 reunións máis, onde se terminou por entregar un proxecto básico de 140 páxinas, onde tuvo que ir de todos os veciños, onde todos nos alegramos do resultado final e se enviou ao patrimonio para a súa valoración. É con esta unión e consenso como se traballa para todos os veciños e colectivos, cousa que vostedes non fan. Se fixeran isto mesmo, non estábamos aquí diante desta comedia que quixeron facer e que terminou en falta de respeto aos veciños de Pereiras. Vostedes, antes de presentar esta moción, depresa correndo, o día seguinte, prácticamente, dende que eu lle den acceso ao convenio, o que tiña que facer é reunirse con todos estes colectivos, escoitalos e darse conta de que por este camiño ían mal. Sigo na segunda parte. Gracias. Sara? Perdón. Sí, pois a falta de respeto, aquí os únicos que están facendo unha falta de respeto a veciñanza sodes vos, porque levamos 8 meses pedindo a documentación. Presentamos esta moción precisamente porque o único que se nos deu foi o convenio asinado donde non se queda acreditado ningún título de propiedade. Fomos ao rexistro da propiedade que nos dixeran que estas parcelas que aparecen neste convenio non están rexistradas. Por iso presentamos e solicitamos que se nos acredite. Se se acreditou ou non, no expediente non o sabemos porque non temos acceso, é darlle un botón, ao que levamos 8 meses pedindo que se nos dé acceso. Pero que iso non é o máis importante desta moción, porque iso teñen que determinar os técnicos, porque aquí están dicindo que tedes documentación, que tedes títulos, pero non nos están dando acceso, ni nos los están traendo hoxe aquí. Decídeme onde están. Moito falta de respeto pola nosa parte, falta de respeto aquí a que tedes e vos, que estades retrasando e vades a retrasar a aprobación deste proxecto únicamente pola vosa falta de respeto á veciñanza e pola falta de respeto no voso goberno. Porque que é isto? É unha broma, un chiste, o que estades facendo. Dende logo para nós a humanización de Pereiras, e a que se vai a facer incluso en Sanguiñeda, impórtanos e parecenos moi necesaria para a veciñanza, e os vosos argumentos son vergoñentos.
Se vos fixerades o voso traballo como corresponde, acorde coa lei, nós non teríamos nada que decir, pero o noso traballo como oposición e así o obriga o cargo que xuramos aquí é advertir de calquera irregularidade que atopemos, e así o estamos facendo. Así que, se pensades que con estas palabras de superguai de temos toda a documentación e vos non revisades nada, non, mentira, vos non nos estades dando a documentación que nos estamos pedindo. Así que espero que na réplica se me responda de forma seria e clara por parte do portavoz do Goberno se estamos xa autorizados a todos os expedientes relacionados co proxecto de humanización de Pereiras e se hai informes técnicos que acrediten a validez deses terrenos, informes técnicos. Espero que se me responda. E dito isto, podemos pasar á segunda parte, que no caso de que estén acreditada a propiedade, porque, xa vos lo digo, nós non o sabemos. Se está acreditada, a nosa lógica é que 50 anos non son suficientes, porque se se fai unha donación e os terrenos son públicos, deixamos dentro de 50 anos, que non son poucos, un maior terreo público para a veciñanza, e todas as partes gañarían porque se arreglaría o atrio e o torreiro da festa. Ou, no seu caso, se o bispado non quixera donar, que se produza a expropiación, pero solamente se non se consigue ese acordo de donación. E, por último, recalcar que a cláusula de veto non nos parece de ninguna maneira admisible. Pensadio, calquera de nós pode fiarse da boa fe do bispado, pero o certo é que non sabemos que pode pasar. Igual este obispo, este cura actuais, sí que non teñen ningún reparo nos vedos, pero se o obispo ou cura que veña despois nos di que non podemos facer a fogueira de San Xoán porque é un rito pagano, que facemos? Gracias. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Din que, o portavoz, o voceiro do Partido Popular, que todos levamos este proxecto no programa, pero que o fixeron vostedes. Claro, o fixeron vostedes porque vostedes son goberno, e o goberno é quen ten que facer os proxectos, como é lóxico. Non vamos facer o proxecto de humanización dende a oposición, porque somos oposición, e que é unha cousa lóxica e non é algo co que poidan utilizar para votar en cara. Estamos na oposición, xa o dixemos máis veces, estamos na oposición, pero a labor da oposición é fiscalizar, e fiscalizar implica comprobar a documentación, polo tanto, pedila e temos dereito a ter acceso. Isto non significa que poidan decidir que cuestións temos dereito a mirar e cales non. Temos dereito a toda a documentación, porque entra dentro desa labor nosa de fiscalizar. E tamén temos dereito a preguntar, a propoñer, a plantexar dúbidas e que nos sexan respondidas. E esa é a nosa labor como oposición. E iso non é unha cuestión que nos poidan botar en cara ou que nos poidan utilizar para atacar. Preguntar as dúbidas que teñamos ou pedir a documentación non é unha cuestión mala. Se estivesen vostedes na oposición, nos imaginamos que tamén lles gustaría ter dereito a ter acceso á documentación. En este caso, incidir no feito de que a veciñanza reclama esa humanización. A veciñanza quere ese espazo para disfrutar del, pero que non é lóxico que a día de hoxe o bispado ou quen sexa, teña un dereito a veto. A cidadanía é libre de organizar as actividades sempre dentro dun consenso e dun diálogo. E tampouco é lóxico que se vai a invertir 1 millón de euros nos terreos que dá igual o que pase dentro de 50 anos, dá igual que estemos nós ou este outra xente. A realidade é que dentro de 50 anos, despois de invertir máis de 1 millón de euros, porque 1 millón de euros vanse invertir agora, pero durante todos os anos seguintes vanse ter que invertir fondos en manter esa humanización. E dentro de 50 anos, pois pode pasar que a Igrexa reclame a titularidade deses terreos. E se estiveron invertindo uns fondos en algo que xa non vai ser público. E esas as cuestións que non nos parecen correctas deste convenio. Gracias. Gracias. Ten a palabra o Partido Popular.
Ben, darase acceso a toda a documentación cando se leve a aprobación neste pleno ese convenio e que de momento se está traballando nese expediente, estamos empezando a aportar documentación que algunha está físicamente non está subida e non temos por que darlle acceso agora porque de momento non se levou a aprobación a pleno. Virá a aprobación a pleno que cando teñan esa documentación tería que chegar este momento, non antes, pero como vostede, Gustavo, llanse a meterlle dentro a todo o que teña que ver con nós, pois iso, oye, que pasou? Se pasou de freada e terminou cun agravio a toda a parroquia e os veciños de Pereiras, deixando no buzón un panfleto, unha propaganda, enganando, típico de gobernos bolivarianos e sectarios que son os que lle gustan a vostedes, e que é o voso proceder. Sei que a última hora se reuniron con algunha destes colectivos, non con todos, só con un, e ainda por encima lle aportaron este documento, todos os colectivos que antes nomeamos, que fixemos o proxecto, pedíndolle que retiraran a moción. E ainda así a traen aquí, porque creen que van a salvaguardar os dereitos de todos os veciños, cando os veciños o están pedindo por escrito. Cal foi o resultado? Incomodar a todas estas asociacións, movimentos da parroquia en xeral e demostrando que non están o día a día do que queren os veciños de Pereiras, que é esta humanización. É relevante que tendo unha concelleira na parroquia que non alerta deste disparate só sé por dos motivos, que non a teña en conta que vostede faga o que quera ao seu antoxo e non lle faga caso, ou que este de acordo con isto, que é máis grave todavía, porque pensa como vostede, actúa como vostede e ten a Pereiras no mesmo lugar que vostede, que non quere o mellor para Pereiras e canto peor para Pereiras, mellor para todos vostedes. Pero vamos ao fondo da moción. O que vostede non quere que se faga esta obra. Ten pánico que sigamos investindo e facendo obras deste tipo en Pereiras que son as que reclaman os veciños. Vostede quere xerar un conflito onde non existe e que se anule este convenio, que o Bispado non firme un novo e que a obra non se realice, que é un único fin desta moción. Deixe de mascaralo con máis cousas. Vostedes non queren que se faiga esturbe en Pereiras e punto. Os veciños queren ese atrio novo, a reparación do piso do cementerio, o novo acceso da necesario, esta humanización espectacular de casi 6.000 metros cadrados, onde se fagan zonas totalmente accesibles para o disfrute dos veciños, con novas plazas de aparcamento, casi preto de 100 prazas, novas zonas xardinadas, novas canalizacións, soterrado de líneas, a reforma do local parroquial, novas zonas de bancadas, nova iluminación, en definitiva, 5.800 metros cadrados por e para Pereiras. Escoito os veciños que de verdade queren esta obra e queren convivir con tranquilidade e saben que este espazo é para o seu uso e disfrute. Se tiveran sentido común, retiraban esta moción. Non é capaz de recoñecer os seus erros e non falar ca xente e disparan e logo preguntan. Vostedes teñen unha fixación con esta parroquia que algún día deberían explicar. Nunca están ao seu carón, sempre de fronte. O demostrou posicionándose en contra da vontade dos comuneiros das Traídas e de Montes co proxecto de Celta. Unha vez o proxecto saiu adiante, respaldándose, poñéndose a favor da comunidade de Montes de Tamega cunhas denuncias nunhas obras feitas en Pereiras co respaldo dos comuneros que xa quedou acreditado que eran obras totalmente legais. Nunca preguntou, nunca respetou a súa vontade e sempre do lado de que podía facerlle daño a Pereiras. Temos que facer como fan vostedes en Pontevedra e lle fixeron a Mariano Rajoy e declaralo non grato na parroquia de Pereiras. Pero fronte aos seus ataques está este goberno, está esta alcaldesa entregada, está este concellero de Pereiras que só quere o mellor para a súa parroquia. E non vai a permitir que siga atacaño e impoñendo os seus intereses persoais e políticos por encima da parroquia de Pereiras. Non llo vou a permitir. Por iso vamos a votar en contra e vamos a realizar esta obra máis pronto que tarde. Moitas grazas. Gracias, Leo. Ten a palabra Sara. Cando non teñen argumentos para as súas falcatruadas, desvían calquera tipo de palabra. Vos non queredes nada para Pereiras, non falades cos veciños, non vos enterades das cousas, pero o certo é que cando queremos enterarnos das cousas, como está sucedendo aquí, porque queremos que este proxecto sala adiante, vostedes non nos dan acceso á documentación, nos ocultan información e din, si, temos todo en orden, temos todo en orden. Cando queren que se discuta isto? Cando este proxecto aprobado de forma ilegal e teñamos que denuncialo? No, o momento para discutir isto é agora, con toda, estou falando de Eucálate, con toda a documentación en frente da mesa para que cando se... por favor, mira, Leo... espero que teña máis tempo despois. Pois mira, con toda a documentación encima da mesa, é cando temos que discutir ese proxecto, antes de que se finalice para correxir todos os erros que neste momento ten. Entonces, como este grupo está realmente preocupado porque dito proxecto e somos conscientes da necesidade da humanización da contorna de Pereiras, porque non é algo que viñera agora, levan anos os colectivos de Pereiras traballando para conseguir isto. Pero é que vostedes teñen que ter a valentía de que cando veñan con un proxecto medio acordado, decir, pois isto non se pode facer así, desta forma, vamos a intentar facelo da mellor forma posible, que é o que nós estamos aportando aquí.
Así que comedevos o voso orgullo e recapacitade polo ben deste proxecto sal adiante, porque se vos non o facedes, nós non podemos ser cómplices das vosas chapuzas, porque como pasa polo Concello adiante as obras que se fan, por facerse as presas, sen valorar correctamente as necesidades e sen escoitar a posición e a veciñanza, unha vez feitas dan máis problemas que solucións. Por iso, pedimos o voto favorable de toda a corporación a esta moción, porque facer as cousas en condicións e acorde coa lei é o noso deber, polo ben da veciñanza, e por iso estamos a tempo de retomar o proxecto e facelo en condicións. Ten que rematar. Nada, xa está. Moitas gracias. Eu quería decirlle que un pouco de respeto tamén cando dice o compañeiro cálate. Creo que aquí a que dá e quita as palabras son eu, vostede non está autorizada para decir cálate a ningún compañeiro. Sei que lle molesta, manteña silencio. Sei que lle molesta bastante todo o que podamos decir desde aquí, pero vai a seguir escoitando. Quero agradecer aos veciños de Pereiras que están hoxe aquí. Pero non solamente os veciños de Pereiras que están hoxe aquí, sino os veciños de Pereiras que levan traballando conmigo e co concelleiro desde o ano 22, que é a Comunidade de Montes, que é o cura párroco, que é o señor obispo, que é a Comisión de Festas do Libramento, que é a Asociación de Veciños de Pereiras, todos menos vostedes. Vostedes chegan ao final do camiño e o único que fan é intentar vir aquí a poñer a trancos. E vostede debería de caerlle a cara de vergonza ser veciña de Pereiras e que os veciños veñan a pedirlle que retire esta moción e que non a retire. É a primeira vez que eu me encontro con algo así. Vostedes están dándolle a espalda aos veciños. Ríanse. Vostedes están dándolle a espalda os veciños de Pereiras e os veciños de todo Mos. Por iso vostedes van a seguir na oposición moitos anos, porque a xente de Pereiras é moi intelixente. Por iso lle deu a este concelleiro unha maioría absolutísima para gobernar, porque sabían que este concelleiro e a Xunta de Galicia de Alfonso Rueda lle darían a Pereiras esa gran obra que vostedes solamente lle fan poñer a trancos. Eu leo en unha moción que desde o pasado 17 de novembro do ano 23 que levan feito o qué? Que levamos traballando desde o ano 22 en un proxecto cando vostedes nin se lle pasaba pola cabeza pensar o que podíamos facer en Pereiras. Ahora todos se suben ao carro dicindo que levaban no programa electoral esa obra. Claro, pois unha obra que esta alcaldesa e que o concelleiro presentou en Pereiras e que evidentemente a ver quen era o partido político que se presentaba ás eleccións dicindo que non iba a facer esa obra. Esa obra que a obra que presentou a alcaldesa é a obra que vai a facer esta alcaldesa e vostedes queda moi claro, tanto uns como outros, onde está o seu sitio. Que se converte en un pesadelo. Esta obra se vai a convertir en un pesadelo, que se vai a beneficiarse a diócesis, que é unha obra que está en contra dos intereses da veciñanza. Todo isto díceno vostede na moción, que temos que recapacitar. Quen ten que recapacitar aquí? Que anulemos o convenio, que fagamos unha expropiación dos terrenos. Bueno, eu vou a faceres unha breve memoria dos últimos tempos, porque eu creo que vostedes son a oposición máis destructiva coa que me levo encontrado. Levo no Concello 24 anos e levo como alcaldesa camiño de 17. Son o peor do que me levo encontrado. Eu quero decirlle aos veciños que están no pleno e a todos os que me escoitan que eu me dedico todos os días a intentar buscar e pelexar por traer fondos para este Concello. E o único que me encontro desta parte son atrancos, cuestións que non veñen ao caso, mocións absurdas. E agora póñanse a pensar, que creen que lles vou a decir eu hoxe? Que creen que lle vou a contestar a esa moción? Fixemos un urbe en Torroso. Un urbe que inauguramos hai 2 anos. Un urbe que lle costou a Xunta de Galicia e o Concello de Mos 500.000 euros. E aquí hai moitos veciños de Pereiras que quería decirlles, saben o que pasou con ese urbe? Pois que ese urbe foi criticado polo BNG no Parlamento de Galicia. Que ese urbe foi o señor Bará, deputado do BNG, no Parlamento de Galicia, que foi á tribuna e lle preguntou á conselleira de Medio Ambiente por que se investían en Mos esos 500.000 euros, porque a alcaldesa era do Partido Popular. Eso ocurriu.
E eu en este pleno xa o dixen, e lle dixen a vostedes, díganlle ao señor Bará que vai a seguir na oposición e que vai a ter que preguntar polo urbe de San Eleuterio, unha realidade, polo urbe de San Rafael, unha realidade, e polo urbe de San Miguel de Pereiras, que será unha realidade. O que non me imaginei é que se replicara a política do señor Bará, deputado do BNG en Galicia, aquí os concelleiros do BNG de Mos contra unha obra que fai a Xunta de Galicia en Mos. E isto é lamentable. Non me imaginei nunca encontrarme con isto. E vostede dice se é unha broma ou un chiste. Si, yo mando para aí. Isto é unha broma ou é un chiste? O que presentan vostedes aquí, isto é unha broma ou é un chiste? Que levo de tempo buscando fondos para esta obra e que conseguimos unha cesión de 50 anos. Póñanse a pensar que significa 1 millón de euros en 50 anos. Porque claro, vamos a falar de todo un pouco. E a voceira do BNG que dice que son moitos fondos, 1 millón de euros. Hombre, eu quería decirlles que ela que foi deputada, porque dice que eu estou na oposición. Hombre, claro que vostede está na oposición e vai a seguir na oposición, porque os veciños que a escoitan se dan conta de que vostede non dixo nada hoxe aquí e que o que fai é non mollarse, decir, unha de cal e unha de arena. Aquí estamos os que estamos a favor desta obra, aí están os que están en contra desa obra, e vostede está navegando entre dúas aguas, e vostede que ten 4 concelleiros acabará por ter 2, porque é o que se merece. 4 anos vostede foi deputada de Carmela Silva e dice que lle parece moitísimo 1 millón de euros. É lóxico, porque para aquí non trouxo nada máis que o que nos correspondía por lei ao Concello de Mos. Ríase porque saben unha cousa, eu todavía recordo unha fotografía do ano pasado, cando esta señora pois se sentaba coa deputada, perdón, coa presidenta, con Carmela Silva e co alcalde de Vigo. E saben o que firmaban? Convenios infinitos para Vigo. E ela presente. E aquí nunca, por favor, eu creo que todos se acordan dos convenios infinitos que tiña Carmela Silva para Vigo. Eu creo que todos teñen que acordarse da fotografía de Lores, do alcalde do BNG de Pontevedra, máis a presidenta da Deputación, máis Victoria Alonso, cando presentaban o triatlón, ese evento deportivo importantísimo para a cidade de Pontevedra. E saben canto lle costaba a Deputación de Pontevedra? 1,5 millón de euros. Non eran moitos cartos, verdad? E se veñen a mofar aquí mes tras mes e día tras día porque o Concello gastou 50.000 euros na Volta Ciclista a España a súa chegada a Erville. 0 euros nos deu a Deputación, mentras vostede repartía millóns de euros ao Concello de Pontevedra. E o deputado do BNG, pois igual, porque aquí tiña un relatorio, o concelleiro, tiña un relatorio de que as cousas importantes que veñen para Mos lles molestan. A Volta Ciclista, canto lle deu por falar? Lle molestou? Pois que sepa que vai haber outra vez a Volta Ciclista a Mos, para que vaya preparando o seu argumentario. Vaya o preparando, pero que agora, como non está Carmela na Deputación, que hai un goberno na Deputación que sí escoita os concellos, os 50.000 euros non os vai a pagar o Concello de Mos, os vai a pagar a Deputación de Pontevedra, pero vaya preparando o seu relatorio. O señor Bará se metía con nós. E tamén o Partido Socialista, que o sepan todos. Esta alcaldesa buscou fondos para poder recuperar a Casa Rectoral de Petelos, para poder facer ese urbe que se fixo en Petelos. E tamén con unha cesión do Obispado. Unha cesión do Obispado como a que vou a falar agora. Pois o BNG, o Partido Socialista, tamén tivo a osadía de preguntar no Parlamento de Galicia por que se investían fondos na Casa Rectoral de Petelos. Bien, pois aquí é o que hai. Pois este goberno se dedica a traer para Mos o Celta, a traer a Fouteza que está en Pereiras, e que vostedes faltaron o respeto a Pereiras tratando de facer ese caldo de cultivo con Tameiga, tratando de facer a política da manipulación con Tameiga, tratando de mentir e de enganar as persoas que son comuneiras das traídas de augas de Tameiga, de Sanguiñeda e de Petelos. E estes veciños de Pereiras, que foron firmes sempre no seu pensamento e no seu planteamento, vostedes non nos respetaron. Non nos respetan nunca, porque falo de a Fouteza, porque falo da Volta Ciclista, porque falo dos plans urbes de todas as parroquias.
Miren, entre San Mamede de Petelos, entre San Rafael de Pereiras, entre San Eleuterio de Tameiga, entre San Miguel de Pereiras, saben cal é a conta resultado? Pois a conta de resultado é que levamos 2 anos investindo con fondos da Xunta de Galicia 4,5 millóns de euros en recuperar contornas das igrexas e espazos públicos. Claro que son públicos e se convirten en públicos no momento en que o Concello consigue unha cesión de 50 anos da Iglesia. Que lles molesta a vostedes? De todo isto, que lles molesta? Porque eu me pregunto si temos a posibilidade de facer un proxecto, como decía o concelleiro, que transforme esa contorna de Pereiras como a de San Eleuterio, con esa mellora da iluminación, do mobiliario urbano, esa mellora para poder facer un espazo de encontro, unha alameda, un aparcadoiro na parte traseira, para poder ser un servizo para a igrexa, para as festas, para a asociación de veciños nosa terra. Que é o que lles molesta? Pero vostedes que pensan? Que nós aquí somos, pois, non sei como denominarnos, porque ten que vir o BNG a decirnos o que está mal e o que está ben. Oiga, mire, querida compañeira de corporación, Sara, este señor é o secretario, eu son alcaldesa e na Xunta de Galicia pois tamén teñen os seus departamentos xurídicos e o Obispado, por suposto que tamén. Entonces, entre o Obispado, o Concello de Mos e a Xunta de Galicia, o que estamos a facer é poñer luz e taquígrafos como fixemos en estes que ya acabo de denominar, en San Eleuterio, en San Rafael, en San Mamede, no Concello de Mos. Na plaza do Concello de Mos. Todo o que hai no Concello de Mos é da iglesia, sabe? Só todo. O único que temos en propiedade é o edificio. E o momento que o Concello deixe de estar aí tampouco será noso. E cal é o problema? Cal é o problema de que o Concello poida adquirir espazos públicos con cesións de 50 anos para convertilos en espazos mellorables e de disfrute de todos? Que é o que lles molesta? O que lles molesta realmente a vostedes é que se fagan as cousas. O que lle molesta realmente a vostedes é que agora sexa unha realidade de novo e esa obra de San Eleuterio que quedou maravillosa, dentro de un ano, pois xa teñamos en San Miguel. Aquí hai veciños de Pereiras que saben que son unha muller de palabra e que cumpro o que comprometo. Me comprometín hai 2 anos a empezar a traballar en un proxecto. A mediados deste ano, alá polo mes de febreiro, a principios deste ano, me comprometín coa anterior conselleira a que ese proxecto iba a ser unha realidade e eu quero anunciarlles que, como todos saben, o pasado venres, o pasado xoves, me reunín co presidente da Xunta de Galicia, ayer se fixo público nos medios de comunicación, e quería decirlles que a gran noticia ao final que o BNG siga protestando, que o Partido Socialista siga dicindo cousas que non veñen a conto. O importante, veciños e veciñas de Pereiras, é que o presidente da Xunta de Galicia vai a firmar con esta alcaldesa en este ano 24 o convenio para o Plan Urbe de Pereiras. Esa é a gran noticia. Co convenio do Obispado en marcha, cos fondos da Xunta de Galicia en marcha, e traerémolo a este pleno. E vostedes irán ao xulgado? Pois vayan ao xulgado. Vayan a donde queiran. De verdad que vostedes pensan que a Xunta, o Concello ou o Obispado estamos esperando a que veñan os listos do BNG a revisar onde está o erro? De verdad que se creen que o seu papel? Vostedes non creen que o seu papel debe ser estar ao lado dos veciños? Xa hai quen se ocupa da luz e dos taquígrafos, que son o secretario, que é o xurídico da Xunta, que é o Consello da Xunta, porque isto vai ao Consello da Xunta de Galicia. E eu quero agradecerlle ao Obispado a xenerosidade. O que vostedes falan de expropiación. Vostedes queren que se faga esa obra ou non? Non, non queren que se faga. É evidente que nós non somos unha isla no medio de unha diócesis. A diócesis Tui Vigo ten a ben ceder por un número de anos os concellos, as administracións públicas, as súas propiedades para ser melloradas a cambio de unha cesión nos anos. E as administracións públicas aceptan que esas cesións non sexan definitivas. E lle volvo a preguntar, vostede cree que 1 millón de euros que vai investir a Xunta en 50 anos que é unha barbaridade? Cando o triatlón da Diputación de Carmela costou 1,5 millón de euros por estar 3 días facendo pois os eventos en Pontevedra, 1 millón de euros, canto diñeiro? Pois según como se vexa, eu creo que 1 millón de euros de fondos públicos en esa contorna que vai a ser propiedade do Concello durante 50 anos merece as gracias
o Obispado de Tui, Vigo. E eu creo tamén que os veciños e as veciñas están avalando isto, porque miren, o avalaron nas urnas. Eu non sei vostedes, non sei se observan as cousas, o avalaron nas urnas. Os veciños e as veciñas de Pereiras se sentaron con nós, viñeron ao Concello, nos reunimos en Pereiras varias veces. Vostedes, de verdad, onde están? A que se dedican? Eu non podo entender que vostedes reciban un escrito firmado por todas as forzas vivas de Pereiras, que son de verdad os que traballan pola parroquia, pedíndolle que retiren esta moción, porque o único que trae esta moción son problemas. E toda a publicidade que lle queiran dar, o único que lle van a traer son problemas a Pereiras. E vostedes non a retiran. E veñen aquí e se siguen manifestando en que isto non se está facendo ben. Pois eu quero deixarlle claro de que isto todo está facéndose como se ten que facer, coa legalidade que se ten que facer e cos fondos necesarios que, por sorte, nos comprometeron. Todo o que a maiores queiran contarnos aquí, pois evidentemente é intentar lavar a cara. Tuveron moi mala idea en presentar esta moción e estou segura de que se arrepentiron de presentar esta moción e tiñan dúas alternativas, retirala ou continuar. E como vostedes solamente pensan no seu rédito político, pois creen que retirala pois era darlle a razón a Leo, a Nidia, pero sobre todo a Pereiras. E entonces era mellor seguir para adiante para que vexan que nos empeñamos en que temos a razón. Están equivocados. E todavía están a tempo de non crearlle problemas á parroquia. Como hai algún problema en esa obra, vostedes van a ser os responsables. Como hai algún problema en que isto non siga adiante, vostedes van a ser os responsables. Porque todo está en marcha. Os fondos, o convenio coa Iglesia, todo está en marcha e o proxecto. A partir de agora, que vostedes que van a facer? Van a ir ao xulgado, van a intentar enmerdar todo isto como teñen feito outras veces. Eu xa fui á Fiscalía a declarar porque vostedes me denunciaron e foi todo archivado, pero deronlle bastante bombo ao chollo. O tema do Celta, pois todos tamén saben, que venga a Fiscalía, veña a TSJ, veña a tribunales, veña Porriño, eu non sei en cantos sitios me denunciaron. Pois a Comunidade de Montes de Tameiga, como non lle vai o seu peto, porque o pagan os comuneros, pois siguen dándolle matraca. E ao final, para que? Para que as cousas continúen pola senda do bo camiño. Póñanse ao lado dos veciños de Pereiras, que é o que teñen que facer. Póñanse ao lado do que queren os veciños de Pereiras. Miren, conseguir 4,5 millóns de euros en uns urbes para Mos en 2 anos non é fácil, Non é fácil. E se vostedes chegaron ao final do camiño e lles molesta, porque ao final a alcaldesa o que compromete o fai, o concelleiro o que compromete o fai, eu entendo que lles moleste. O que están deseando é que a miña xestión e a do goberno sea mala, que os veciños se desencanten, que perdamos votos. Eu sei que ese é o seu obxectivo. Pero por encima dese obxectivo ten que estar o que teñen que querer a Mos. Eu dixen moitas veces que demostraron aquí, demostraron de sobra que o que lles importa é o seu rédito político. Demostraron en moitas ocasións, algunhas acabo de mencionarllas, pero esta é moi gorda, Que unha concelleira de Pereiras se atreva a vir aquí e ademais defender ela unha moción que non ten pés nin cabeza, que o que ven a falar pois é de unha obra que se vai a convertir en un pesadelo cando toda a parroquia quere, de que se beneficia a diócesis, cando nos están cedendo os terrenos por 50 anos e toda a contorna da igrexa, en decir que isto vai contra os intereses da parroquia. Pero que é isto? Xa me gustaría a min que viñera a Xunta de Galicia a darnos 1 millón de euros en cada contorna de cada igrexa, en Tameiga, en Guizán, en Sanguiñeda. Mira como os concelleiros que teñen corazón moven a cabeza. Hombre, claro, conseguímolo en San Mamede, conseguímolo en Petelos. Que pasou en Petelos? Porque foi o mismo. En Petelos foi o mismo. A igrexa cedeunos non por 50, por 30. Por 30 anos a contorna do Concello, que quedou preciosa, a casa rectoral, que está preciosa. Cal é o problema? Cal é o problema? Pois este é un caso máis dos que vamos a poder facer. A broma e o chiste é o que eu lles devolvo. Isto é unha broma e un chiste, e a mí me gustaría que veñan contra min, xa sei que é así, pero me gustaría que respetaran a Pereiras.
E non imaginei nunca que me encontrase con este papel. Nunca. Xa lles digo tamén que non vamos a parar, que isto é unha máis das que van a vir. Isto non é máis que o comenzo da legislatura. Léanse o programa electoral do Partido Popular e vexan todo o que se vai a facer. E prepárense, porque se teñen que facer unha moción por obra, pois poden ir facendo así, esa é a súa forma de traballar. O orden do día, Victoria, o fai a alcaldesa. E, polo tanto, as mocións poden ir de primeiras, de segundas ou de terceiras, se iso é o que ten que decir a isto. E, evidentemente, pois o asunto de máis interés hoxe é este. Eu tiña esperanza de que esta moción hoxe non se truxera. De feito, pois falei con algunhas persoas de Pereiras no día de onte e lles decía todavía que confiaba en que esta moción non se trouxera. Non enganen a xente, non enganen a xente, está todo correcto, o título de propiedade, o convenio, todo correcto, non enganen a xente. Fagan o seu papel, cando vostede fala de que xurástedes, vostedes prometeron, eu xurei, vostede prometeu, pero prometeu unha serie de cuestións que está fallándolle a parroquia. Isto ir en contra de Pereiras, e ir en contra dos veciños de Pereiras, que vostede é de Pereiras. E todavía están a tempo de retirar esta moción que dice moitos disparates, pero sobre todo unha moción política que, hombre, hai un montón de mocións políticas que veñen contra o Concello, veñen contra a gestión da alcaldesa, contra o concelleiro de turno, pero que esta moción a todas luces vai contra a parroquia. Os veciños de Pereiras levan anos intentando ter unha contorna, bueno, pois á altura do que se merecen, como San Eleuterio. O mismo técnico é o que fixo o proxecto é maravilloso, creo que todos poden coincidir no ben que quedou San Eleuterio, e o que queremos é replicar San Eleuterio en San Miguel de Pereiras. E aquí estamos de un lado remando para conseguilo e aquí están de outro lado remando para que non se faga. Polo tanto, pois eu o que lle pido aos veciños e veciñas de Pereiras é que nos sigan axudando a que as obras que eles queren se consigan. E aquí cada un vai a seguir ocupando o seu sitio. Algúns van a seguir na oposición e outros, como Leo, que merecen que a parroquia o siga apoiando. Eu te quero dar as gracias por todo o teu empeño, por todo o tempo que lle dedicas a túa parroquia, e o dedicas de verdad, non pois para facer estes panfletos políticos que o que fan é danar a parroquia. Te quero dar as gracias polo teu compromiso con todos eles, porque eu non teño o tempo de poder estar en Pereiras como me gustaría, pero estás tú, e tú eres o goberno de Pereiras. Queridos veciños e veciñas que estades hoxe aquí, eu remato este debate dicíndovos que vos pido a confianza en que pensedes que as cousas se están facendo como se fixeron en outros lugares de Mos, cando tocou conveniar coa Iglesia e cando tocou conveniar os fondos coa Xunta. Isto non é máis que un intento de ir contra o goberno sin pararse a pensar o dano que se lle fai a San Miguel e a súa contorna. Alá, Sara, alá, Gustavo, alá, Alberto, a vosa conciencia. Desde logo, quedaste de retratados en moitas ocasións, e esta é unha máis. Remato dándolle as gracias á Iglesia, dándolle as gracias ao cura párroco, dándolle as gracias á Comunidade de Montes, á Asociación de Veciños e tamén a todas as veciñas e veciños de Pereiras, porque se hai unha parroquia con arraigo ás tradicións e a unión para loitar e facer as cousas é a vosa. Así que aquí queda a miña palabra. Antes de que remate o ano 2024, ese convenio con San Miguel quedará firmado. Moitas gracias. Procedemos á votación desta moción. Votos en contra. Votos a favor. Abstencións. Queda rexeitado. Procedemos á seguinte moción, que é a moción do Grupo do Partido Socialista sobre a eliminación das peaxes da G57. Isto está mal, é a G57. G55 a G57. Ai, Dios mío, non vexo nada. Da G55 e da G57. Iso pasou por comisión? Foi dictaminada na Comisión de Urbanismo do pasado mércores. Moi ben, pois ten a palabra o Partido Social. En Galicia, actualmente, en materia de estradas, os galegos e as galegas vémonos obrigados a pagar peaxes en 4 autoestradas.
na AP9, na AP53, que son competencia do Estado, e nas autoestradas autonómicas AG55 e AG57. No relativo a AP9, as peaxes actuais son consecuencia da decisión do Goberno de José María Aznar, que no ano 2000 prorrogou a concesión ata o 2048. De non terse producido esta última prórroga por 25 anos na autoestrada, xa estaría libres de peaxes dende agosto do ano 2023. Os gobernos de Pedro Sánchez iniciaron en 2021 un camiño de bonificacións para a AP9 que significou un importante aforro paulatino para os galegos e as galegas. O goberno da Xunta de Galicia tivo que reaccionar en 2021 ás bonificacións da AP9, aprobando bonificacións na AG55 e AG57, pero non sendo estas equiparables ás implantadas polo goberno do Estado. Dende o Partido Socialista apostamos sempre polo avance cara á gratuidade na AP9 como na AP53 para corrixir a nefasta decisión do goberno do Partido Popular de Aznar, co silencio cómplice do goberno popular da Xunta de Galicia de castigarnos con peaxes na AP9 ata o 2048. Tamén os socialistas apostamos de forma decidida pola transferencia da AP9 a Galicia. Hoxe seguimos nesta reivindicación e valoramos positivamente os esforzos do Goberno Central na ampliación das bonificacións que deben ter o obxectivo final de chegar á gratuidade nas autoestradas de peaxes dependentes do Estado. Se dende o Goberno da Xunta de Galicia se mostran de acordo nas reivindicacións dos socialistas, é evidente que o Goberno de Rueda debe ser coherente e iniciar de inmediato todas as accións necesarias para conseguir a eliminación das peaxes nas autoestradas de competencia autonómica. O caso no que Mos poderá haberse beneficiado é na autoestrada AG57, Puxeiros-Valmiñor, podendo liberar carga de tráfico rodado das autoestradas que atravesan o municipio, facendo extensible a petición a autoestradas AG55 a Coruña-Carballo, aínda sen encontrarse na provincia de Pontevedra por unha cuestión de trato igualitario entre territorios. Ambas as dúas son de titularidade da Xunta de Galicia e tamén nelas tentar conseguir a gratuidade. Por tanto, o que estamos a pedir hoxe aquí e o que lle solicitamos e instamos o Concello de Mos é a que se insta a Xunta de Galicia a que se inicie de inmediato todas as accións necesarias para conseguir a eliminación das peaxes nas autoestradas AG55 e AG57 de titularidade autonómicas. Neste pleno falouse en diversas ocasións das peaxes da AP9, tamén se falou da situación da autovía que nos atravesa o noso municipio e faláronse de diversas cuestións en relación as estradas de competencia do Estado. Pero tamén se debería de falar neste caso tamén das estradas autonómicas, porque a AG55 pois nos permitiría, AG57 nos permitiría que se liberara carga de tráfico rodado nas estradas locais, e isto podería beneficiar a Mos, porque implicaría unha axuda para a situación do noso concello. Por tanto, presentamos esta proposta que consideramos necesaria e que se valore en todas as administracións que intenten pois que as súas estradas sexan de tráfico rodado libre, sen ter peaxes e sen ter repercusións económicas. Estáse a pedir, nos dende aquí tamén o apoiamos a decisión de que a AP9 pois se transfiera á Xunta de Galicia, que se libere ese peaxe, pero bueno, unha das opcións tamén plantexadas é esa opción dun túnel que implicaría menos tráfico na nosa autovía, e hai que valorar todas as opcións que están sobre a mesa, e esta tamén debe ser unha delas, porque podería haberse beneficiado o noso concello e as nosas autoestradas. Neste sentido, esperamos ter un voto favorable e, sobre todo, esperamos que a Xunta tome cartas neste tema. Moitas gracias. Gracias, Benega. Hola, bos días. No acordo da moción no que se insta a Xunta a liberación das peaxes da AG55 e AG57,
pois por nosa parte tendrán o seu voto favorable, o noso voto favorable, perdón. No caso da 57, como comentastes, pois unha autoestrada que nos liberaría en parte as vías que pasan por este concello, en parte tamén a autonómica que vai de Porriño e pasa por San Cosme, vai ir a Vincios, Gondomar ou Bayona. Na exposición da moción mencionan a P9 e a P53, que son de ámbito estatal. Tamén consideramos que deberían ser liberadas de peaxes e transferidas á Xunta. É unha mágoa que non incluíran ese punto reclamando ao Goberno Central a eliminación destas peaxes. En Galiza temos preto de 330 kilómetros de autoestradas de peaxes. Creo que lideramos o Estado español. Se queremos facer de sur a norte un coche, partindo de Bayona, collendo a 57 a P9, e despois o tramo que vai de Coruña, como mencionas, a G55, son 237 kilómetros de peaxe. A única opción que temos realmente é a Nacional 550, que é máis limitacións, chea de semáforos, travesías urbanas, menos seguridade e, por lo tanto, moito máis tempo. Iso realmente é unha discriminación para os galegos e as galegas porque non temos outra alternativa. Falábase fai anos da autovía do Atlántico, a A57, aquí va do Confruca a Coruña. Iso deu quedar no tinteiro porque era a opción capa P9, que agora non existe, o único que está en obras, o único que realmente que existe é o tramo que é de Vilaboa a Marcón, que como se alguén pasou por ali, podedes comprobar que está en obras. Por lo tanto, estamos sufrindo unha clara discriminación e creemos que a mellor maneira de suplirla é a liberación dos peaxes. Indica na moción que o Partido Socialista aposta pola gratuidade tanto da P9 como da P53. Fai un par de meses o Benega presentou no Congreso unha moción sobre a eliminación das peaxes e cancelar a prórroga do 2048. Esta moción contou co apoio do Partido Popular, pero coa abstención do Partido Socialista. Esa mesma moción foi presentada un mes antes na Xunta de Galiza, no Parlamento, e aí votaron os tres partidos a favor. Non sei por que hai unha diferencia entre Santiago e Madrid, se ao final a moción era a mesma. Estaría ben que estes problemas que afectan a todos os galegos e galegas, os partidos maioritarios como o PSOE e o PP, que son os que gobernan no Estado, alternándose, que son os que gobernan, unificaran dunha vez os seus criterios tanto en Galicia como en Madrid, para conseguir avanzar na transferencia e liberar as peaxes das nosas autoestradas. E se vostedes exixen o insten a Xunta a liberación das autoestradas galegas, dean exemplo en Madrid e executen os pasos necesarios para liberar as autoestradas estatais como son a P9 e a P53. Gracias. Gracias, Alberto. Ten a palabra Feli. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Menudo papelón lles tocou hoxe aos concelleiros do Partido Socialista. Si traeron unha moción tipo, que xa lle impuxo o seu goberno de filas, levaron ao Parlamento Galego. Mire, teñen que ter moi claro unha cousa, que o seu deber é defender os intereses de Mos, os intereses dos mosenses, aquí no Concello. Vim aquí a intentar esconder a deixadez de Pedro Sánchez con Galicia, en particular con Mos. Donde está a súa defensa da autovía 55, o seu paso por Mos? Donde está a súa defensa da liberación da P9, o seu paso de Puxeiros a Porriño? Viñen a falar da autopista Bayona e da autopista de Carballo. Por certo, vou dar unha información das máis baratas de España e bonificadas desde o ano 2010 grazas á Xunta de Galicia. Conxeladas fai 2 anos as súas peaxes. Pero estamos en Mos. Eu volvo a preguntar onde están os seus intereses pola defensa dos mosenses. A moción de hoxe ten un denominador común. Ser cómplices de defender o sillón de Pedro Sánchez na Moncloa a calquer custo. Veñen aquí a defender a gratuidade das peaxes autonómicas cando non son quen de manter a mesma demanda en Madrid. Veñen aquí crecidos, facendo cálculos. E mira para outro lado, cando o Goberno do Estado implanta gratuidade das peaxes nas autopistas de outras comunidades autónomas, deixando as autopistas galegas de lado. E mire, non votaron a favor da nosa moción
que este grupo de goberno trouxo o mes pasado. Cando estaban aquí veciños de Sanguiñeda, veciños de Petelos e veciños de Tameiga, queixándose e protestando, reivindicando a deixadez da 55. Voulle facer unhas preguntas que espero me contesten no seguinte turno. Vostedes non creen que temos o mesmo dereito que os usuarios da autopista do Mediterráneo? Por que se rescata a autopista do Mediterráneo e non se rescata a AP9 galega? Ou para vostedes, os veciños de Mos e de toda Galicia, somos de segunda? Esta pregunta fagolla en comparativa con veciños de outras comunidades autónomas. Somos menos os galegos que os cataláns e somos menos os mosenses que os cataláns. Eu estou segura de que se a AP9 estuvera en Cataluña, xa hai tempo que estaría libre de peaxes. Pero a Pedro Sánchez Galicia importalle ben pouco. E vostedes veñen aquí a defender as subidas desorbitadas das peaxes da AP9, xustificando o maltrato do Goberno central con Galicia, e en particular con Mos. Está claro que os dous grupos, tanto o PSOE como o BNG, teñen culpa. Os socialistas por non enfrentarse ao seu xefe de filas en defensa de Mos e de Galicia. E o Bloque Nacionalista por volver a dar o apoio á investidura. A cambio de que? Pois a cambio de nada. Xa na primeira investidura non cumpriron o pactado, nese pacto tan famoso de Ana e Adriana. Estou segura que agora tampouco van a cumprir. Miren, para que todos vexan a donde chega a súa incompetencia, voulle recordar aquel cartel que, miren, estaban puxeiros na campaña electoral, se acordan? Este cartel, señores, este cartel que o puxeron vostedes, dicía, este cartel dice: o BNG conseguiu en Madrid as rebaixas da AP9. Política de pacotilla. Porque saben canto subiron? Saben canto subiron as peaxes este ano? Pois un 6,5% na AP9. A subida máis alta de toda España. Esta é a súa xestión, a dos socialistas e a do BNG. Tamén é importante falar da pérdida de competitividade das nosas empresas e a lastra da economía familiar. Miren, a AP9 vertebra o 60% do territorio galego e a liberación da peaxe é unha estrategia clave para o desenrolo empresarial e social de Galicia e de Mos. Mire, vou a rematarse esta primeira intervención, non antes en dicirlle que merecemos unha AP9 libre de peaxes e unha autovía en condicións. Na seguinte turno voulle facer unha proposición. Moitas gracias. Gracias, Feli. Victoria. Nós instamos ao Goberno Central a que se fixesen melloras na autovía, que se fixesen melloras nas autoestradas de competencia central. Votamos en contra da súa última moción? Sí, votamos en contra. E votamos en contra porque era demagoxia pura e dura. Por iso votamos en contra. Pero iso non significa que non podamos pedir outras cousas. E que non defendamos que estamos de acordo en que se transfiera a estrada e que se libere e que se busquen todas as alternativas posibles para reducir a carga de tráfico rodado no noso concello. Pero iso non quita que non vayamos a apoiar a demagoxia do Partido Popular. E se o PSOE en Madrid vota outra cousa, o sentimos moito, pero nós vamos a seguir defendendo dende Mos a nosa postura. E danos igual o que vote o PSOE central. Nós vamos a seguir trasladando a nosa opinión públicamente e internamente, que tamén o facemos. É unha moción tipo, correcto, é unha moción tipo. Chegannos mocións todos os meses e non todos os meses presentamos mocións tipo. Pero consideramos que esta é unha moción axeitada e que pode beneficiar a Mos porque implica reducir a carga de tráfico rodado para o noso concello. É unha cuestión que ata a día de hoxe non falamos e que podemos plantexala e pódese valorar como se valoran outras cuestións. E como defendemos os veciños de Mos, por iso presentamos esta moción, porque volvo a insistir en que isto implicaría beneficios para o noso municipio.
Por que o Partido Popular non dixo nada cando se concedeu a prórroga da AP9, cando Xosé María Aznar permitiu esa prórroga? Por que o Partido Popular non dixo nada durante todos estes anos? Sin embargo, agora, cando hai un goberno socialista, entonces é cando se acordan que hai unha peaxe na AP9 e se acordan de que hai que pedir que se elimine esa peaxe. Por que? Eu tamén lle fago preguntas a vostede. É unha mágoa que o argumentario de unha moción dunhas autoestradas, neste caso competencia da Xunta de Galicia, se derive nun debate sobre a situación da AP9. Que pasa? Que non ten argumentos para defender ou criticar o que estamos pedindo e, por tanto, ten que falar da AP9? Porque aquí neste pleno falouse da AP9 moitas veces. E nós sempre expuxemos as nosas propostas e a nosa idea. Sempre argumentamos as nosas ideas. Pois, por tanto, igual que se falou da AP9 moitas veces, consideramos axeitado que se fale, pois neste caso, da G57, que tamén pode beneficiar a nós. Por que non propoñen outras cousas? Remate, por favor. Por que non defenden a súa postura en relación a este tema? Ten outro turno despois. Gracias. Alberto. Nada, brevemente, que siguen insistindo que o Bloque ten a culpa das pexas da AP9. Bueno, pois vamos a deixar así. Pero nós pensamos que a responsabilidade tanto do PP como do PSOE. O PP pola famosa prorrogado ata 2048 e o PSOE porque tamén cando gobernou estaba José Blanco de Ministro de Fomento, fixo unha prórroga de 2013 a 2023, subiu concedeulle 1% anual á concesionaria polas obras de Santiago, creo que lembrar que é a do Ponte de Arrande. Entón somos partidos de Estado. Botenos a culpa, pero eu creo que a solución teñen na súa man, sobre todo que non está no goberno central. Nada máis. Gracias. Gracias. Ten a palabra Feli. Grazas, alcaldesa. Mire, sabe o que dixo o seu ministro Óscar Puente sobre o traspaso da AP9? Mire, vou enseñar. Aquí o ten. Si alguien pone los 6 millones que cuesta, sin problema, bochornoso. Presume de levantar as peaxes da autopista do Mediterráneo, da P7, con 400 millóns de euros. E por que non pongo a mesma cantidad ou necesario para levantar a peaxe da P9? E mire, me parece un pouco tamén bochornoso que no pleno pasado non votaran a favor da nosa moción. Pero mire, nós si pensamos na defensa de Mos por riba de todo. E vamos a propoñer facer unha amienda en boch, unha transacción. E votaremos a favor da súa moción. Mire, voulle añadir un segundo punto. Ese segundo punto vai decir instar o Goberno de España a liberación das peaxes da AP9 e da AP53. Así como a realizar a reforma integral urxente, non parches, da A55. Si vostedes están de acordo, faremos esta emenda e votaremos a favor desta moción. Si non, rexitarémola, pero porque entonces ustedes demostran que non van a defender a Mos. Nada máis. Moitas gracias. Gracias. Partido Socialista. É unha mágoa que esta proposta que nos están a facer hoxe non nos la trasladaran fai unha semana nas comisións ou durante todos estes días ata hoxe para poder falala, debatela e decir, no, é que eu non son quen de tomar unha decisión por si soa agora, a última hora. Porque, repítolle, esta proposta non la puderon decir en comisións, que non dixeron nada, tan só dixeron que non estaba o concelleiro delegado de urbanismo presente e que se debatiría no pleno.
pero esta enmenda nos la puderon haber trasladado incluso durante o fin de semana para poder comentala dentro internamente no noso partido e decidir unha postura. Nos la puderon trasladar antes. E iso non significa que non estemos a favor de liberar peaxes e que non estemos a favor de facer reformas necesarias, porque xa lle dixemos que se estaban invertindo fondos en reparar a autovía e que non era un simple parche. A postura do goberno sobre a AP9 foi facer bonificacións e non rescatala porque era un, como ben vostede dixo, demasiado caro. Non recordo as palabras exactas do ministro que acaba de decir. E parecelle bochornoso. E como lle parece que o seu presidente Aznar, compañeiro do partido, decidise prorrogar ata 2048 esa autovía? Esa peaxe. Non lle parece bochornoso? Iso non merece comentario. Tan só merece comentario que o actual ministro pois di que é demasiado caro. Pero a situación que nos leva a que estamos vivindo agora, esa decisión, esa non lle parece bochornosa. Ten que rematar. Propoñemos que se liberalice a peaxe da 55 por ser beneficioso para o noso concello. Gracias. A G55, perdón. A G55 e a G57, non? Sí. Vale, moitísimas gracias. Querida Victoria, é a verdad que moi triste voceira de un grupo o mayoritario da oposición e que non teña capacidade para asumir unha petición para Mos que se lle fai no momento no pleno. E estamos pedindo que o seu partido apoie a liberalización da peaxe AP9 o seu paso por Mos e non ten capacidade para decidilo. Eu creo que sobran palabras. Sobran palabras. As tutelas que algunhas persoas teñan encima quedan máis que demostradas. Eu son libre. O meu grupo é libre. Somos de Mos, primeiro Mos, despois Mos e sempre Mos. E, polo tanto, me parece bastante lamentable que traian unha moción que fala da peaxe de Carballo e da peaxe de Baiona e non vayan o meollo da cuestión, que é a peaxe no Porriño e a peaxe da P9 pola que transitamos todos os días os mosenses. E a solución de verdad para o tráfico da A55, a solución de verdad non é o túnel. O túnel co que vostede foi ás eleccións municipales. E vostede tamén? Non me interrumpa, porque eu con todo respeto a escoito. Sí, eu creo que todo o mundo se dá conta de que eu a escoito con respeto. Teño a contención. Sei que non lle gusta nada o que lle digo, pero ten que escoitarme. Vostede foi ás eleccións falando de un túnel, que o túnel que era a solución para o tráfico da A55. E eu nas eleccións e nas anteriores, e cando vostede non estaba na corporación, e cando tiven que defender a Mos de unha alcaldesa socialista e sacar unha autovía garrafal que destrozaba o núcleo urbano de Sanguiñeda, dixemos sempre o que vou a decir agora. A solución menos mala é un túnel que Ana Pastor puxo encima da mesa, non o seu goberno socialista de Zapatero, nin de Touriño, nin de Escudero, non. Fomos capaces de retirar unha autovía a ceo aberto que destrozaba Mieiro Longo e o monte Sanguiñeda e que nos escoitaran e que fixeran unha proposta de túnel que por eso o Plan General de Mos se retrasou na súa aprobación 3 anos para poder incluir ese túnel e non unha autovía a ceo aberto. Pero que lle quede claro a vostede e a todo o mundo que o dixen sempre que para nós non é a mellor solución o túnel. Eu sei que vostede levantou a bandeira do túnel rapidamente, nós non. Non sabemos que se ten que facerse o túnel, pois temos que asumir que é a solución menos mala de todas as que había. Pero nós somos uns firmes convencidos de que hai unha solución antes que ese túnel e é eliminar a peaxe no Porriño e utilizar esa autopista que non ten vehículos e que non destrocen máis o territorio, nin a ceo aberto nin en subterráneo, e que se faga un enlace desde o Confurco hasta a autopista AP9 no Porriño e que se convirta na entrada principal a Vigo, a AP9, e que en secundaria a A55. Esa é a solución que pedimos. E por eso me parece tremendo que vostede
non acepte cal é o problema realmente de Mos, que é o tráfico pesado e a cantidade de tráfico que hai todos os días, e resulta que a solución é eliminar a peaxe de Carballo e a de Baiona, que vostede sabe que son autonómicas, claro, por eso as trae aquí, porque isto é tremendo, é que aquí como goberna o PP, traio a moción, é que isto como é do PSOE, non a traio. Sáquese ese tipo de cuestións que aquí todos vimos a cara descoberta cando hai que mollarse, e eu xa yo demostrei. E hai que mollarse, pois hai que mollarse todo o mundo, e por lo tanto, ese é o problema que Mos necesita. Mire, as peaxes de Galicia son as máis baixas de España, que eu non quero decir que este de acordo coas peaxes de Baiona ou de Carballo, pero son as que menos me preocupan, as que menos me preocupan, e son as máis baixas de España, lle volvo a repetir. Que vostede veña aquí, despois de 20 anos, a falarnos de Aznar, hombre, lle reprocha a miña compañeira que lle fale do ministro actual, e de quen lle vai a falar? De Aznar? De Aznar? Mire, por favor, manteñan silencio, manteñan silencio. Eu estuve outro día en Fomento. Vivín un momento insólito tamén con Pepe, co concelleiro de urbanismo, non? Hoxe vivimos un insólito con Pereiras e con o BNG, pero outro día vivín outro parecido que non se me vai olvidar na miña vida. Isto é como traballo o Partido Socialista. Presentamos unha moción no pasado pleno onde chamábamos as cousas polo seu nombre, e que é as fochancas e as fendas da A55. Nunca estuveron as carreteras do Estado en un estado tan lamentable como están agora. A Nacional 550, a A52 e a A55. É que alguén pode decir que isto non é así? E por eso presentamos unha moción e dice vostede facendo demagoxia. Facendo demagoxia. Pero que casualidade que esta señora nos tacha de demagoxia. Traemos unha moción dicindo nos vamos a mobilizar. Atención, ou se arranxa a 55 co firme, ou se señaliza, ou se lle fan todas as melloras básicas de unha das autovías máis importantes de Galicia, ou nos vamos a mobilizar. Demagoxia. Pois saben cal é a demagoxia? É que unha vez que decimos isto, como xa saben que eu o que digo o cumplo, me recibiu o subdelegado en Pontevedra. Esa foi a demagoxia. A demagoxia é que dicen, que esta se moviliza, porque saben que nos mobilizamos. Por favor, a bancada socialista ten que manter silencio como a bancada popular o mantén. E son moi pouco respetuosos. Se non lle gusta o que decimos, márchense. Pero toca o turno da alcaldesa. E a demagoxia que lles vou a decir é que resulta que me vou a su delegación do goberno, pois porque por fin parece que este señor me vai atender e lle vou a poñer blanco sobre negro do que está ocurrindo en Mos, de que non declaren travesía urbana a Mieiro Longo, de que non declaren travesía urbana a Mos, de que non se arreglen todos os problemas da autovía, de que non se elimine a peaxe da AP9. E a miña sorpresa é cando chego ali, cal é a demagoxia? Saben cal? Pois que a mesma hora, no mesmo sitio e no mesmo lugar, convocan a 3 socialistas de Mos e non nos deixan reunirse comigo. Eu pido que nos juntemos e me dicen que non. O delegado me dice, no, a reunión a vou a ter eu pois con o número 6 da candidatura do PSOE, con o número... eran 3 exsocialistas, perdón? Sí, Bruno Tuto, o número 5 do PSOE, Pepe de Sanguiñeda, o número non sei que do Partido Socialista, e eu non dou crédito. Non dou crédito como é posible que a alcaldesa chegue ao mesmo momento que 3 veciños que non se me diga que van a estar ali e eu pido que estén conmigo na reunión e mo neguen. Esa é a demagoxia. Que o que intentaban pois era que non parecese, pois que me recibiron a mí, é que recibiron os veciños. Bueno, de coña. A cuestión de todo isto é que todo sigue igual. Así que transmita yo su delegado que nos vamos a movilizar. Nos vamos a acabar movilizando porque non nos fan nin caso a todo o que lle levamos pedido. E a demagoxia son os veciños de Amieiro Longo. E a demagoxia son os peregrinos. E a demagoxia son os que non son capaces de dormir pola noite polo ruído. E a demagoxia son os accidentes no puñetero buraco que hai en Tameiga. Esa é a demagoxia que lle traemos aquí e lle poñemos, digo, unha vez negro sobre blanco. E vostede me contesta ao mes seguinte cunha moción que fala de Carballo de Baiona. Por favor, Victoria, póñase a camiseta de Mos, que xa lle dixen moitas veces. Póñase a camiseta de Mos. E o BNG eu tamén lles pediría que,
Hombre, eu creo que está moi ben que veñan a decir aquí que os partidos do Estado, mire, o Partido Popular non está gobernando en España a pesar de haber gañado as eleccións, entre outras cousas porque vostedes lle deron apoio a Pedro Sánchez. A cambio de que? Porque é moi fácil vir aquí a poñerlle ás persoas carteles. Vostedes por que non lle exixiron a Pedro Sánchez a liberación da AP9? Por que non lle exixiron? Pero exixirlle de verdad. O señor Besteiro se presentou ás eleccións hai uns meses e en un debate con Rueda dixo claramente que se iba a liberar a peaxe da AP9 en Galicia. Que pasou? Que non gobernou, por eso entonces como goberna Rueda non se libera. Hombre, é lamentable. Eu viví no Senado os pasados meses votacións, como dice o compañeiro do BNG, votacións de Galicia, do tren a Galicia, da salida por Cerdedo, da eliminación da AP9, de Porriño concretamente. Se falou de Mos en varias ocasións no Senado. E saben que votou o Partido Socialista? Se abstivo. Eso é o que hai. E entonces aquí, como non lles interesa, dice, bueno, que o PSOE de Madrid ou o PSOE central. Hombre, pois se o PSOE de Madrid ou o PSOE central non ten nada que ver con vostede, non teña que consultarlle a nadie. Vote a favor agora do que lle estamos pedindo. Vote a favor do que lle estamos pedindo. Que incluir na súa moción que se elimine a peaxe do Porriño e... Como era, Feli? Instar ao Goberno de España a liberación das peaxes da AP9, así como a realizar a reforma integral, non parches, da A55. Somos 4 concelleiros, temos que falalo, non son eu sola, gracias. Si teñen que falar os 4 para decidir eliminar a peaxe da AP9, pois tamén xa queda todo dito. A moción do Partido Socialista se vota tal cual se presentou, por lo tanto, votos en contra. Partido Popular, abstencións, votos a favor, bloque Partido Socialista queda rexeitada. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que aproveito porque empezamos aquí temas económicos. Non, é o seguinte. Despois falo dese asunto. Festivos locais, expediente 2997/24, 2024, festivos locais do ano 25, que foron a comisión. E ditaminada favorablemente na pasada Comisión Informativa de Cultura. Non sei se a concelleira pode explicarnos a proposta. Sí, a proposta por parte do goberno local é como sempre, xa que mantemos que o noso concello pois ten unhas tradicións e que ten que ter unha identidade como pobo e polo tanto a nosa proposta son os festivos o 13 de xuño, Festa da Rosa e 7 de agosto, San Mamede. Gracias. Partido Socialista. Como ben din, é a mesma proposta de sempre. Nós vamos a manternos tamén na nosa postura de sempre, que nos veríamos de facelo de outra maneira, falaríamos ca veciñanza para facelo de outra maneira. Isto nunca se nos consulta, nunca o falamos, por tanto, vámonos a abster como sempre tamén. Benega. Sí, bo día a todas e todos. A posición do BNG neste aspecto xa é ben coñecida. A proposta do Goberno dos últimos 16-17 anos é o 13 de xuño, o Día da Rosa, e o 7 de agosto, San Mamede, e a posición do BNG sempre se mantivo no mesmo sitio. Nos non concordamos cos días elexidos, pero por unha cuestión moi simple, porque nos entendemos que os festivos locais teñen que afectar ao máximo de número de veciños e veciñas do Concello de Mos. Nos entendemos que, por desgracia, e digo así claramente, por desgracia, o 7 de agosto non afecta o suficiente a toda a veciñanza do Concello de Mos. Nos, no seu momento, sempre propoñemos a idea, que poden ser outras, esta é unha idea que propoñemos encima da mesa, pero se poden buscar outras, que é o martes de Entroido, porque entendemos que sí pode afectar a máis poboación. Por exemplo, os coles solen coller o martes de Entroido, tamén podría ser beneficioso para os pais nais neste caso. Vivimos unha situación peculiar no Concello de Mos, que ao non ter un núcleo urbano, como ocorre en outros concellos, a festa que pode ser do patrón, neste caso circunscríbese só a unha parroquia, e iso
afecta que outras parroquias non se sinten interpeladas ou afectadas por esa festa. Entón, é unha das eivas que temos como Concello, esperemos que nun futuro próximo se subsane. Entón, esta é a nosa posición tradicional. Eu supoño que argumentarán o de sempre, que estou en contra da miña parroquia, que estou en contra do patrón, etc. O cal non é certo. Eu estou encantado coa festa da parroquia e me gustaría que efectivamente a festa de San Mamede pudera afectar as 10 parroquias e que todos os veciños de Mos se sentiran interpelados por esta festa. Pero, por desgraza, a día de hoxe non é así. E eu, como concelleiro, que son das 10 parroquias, terei que velar ou teremos que velar polo que sexa mellor para toda a veciñanza. Entón, a nosa posición é esta e imos absternos. Gracias. Ten a palabra Sara. Queres intervir, Camilo? Sí, no, solamente quería decir, Gustavo, que a ver, que os festivos locais realmente teñen que vir a pleno porque hai que aprobarlos, ¿no? Porque así, efectivamente, pero non se trata de inventar ou de buscar ou de que tengan a mellor idea. Mos ten dos festivos, que é o 13 de xuño, que é a nosa festa da Rosa, e o 7 de agosto, que é San Mamede, e que evidentemente non, para que a xente participe, non se trata de cargarse ese festivo e inventar outro. O que hai que poñelo en valor é que a xente o viva como tal. Pero lle vou a dar a palabra a Camilo, porque é o concelleiro de Torroso, para que poda... Sí, bueno. Sí, hola, buenos días a todos. A mí me dá pena, non, discutir isto con concejal da miña parroquia, e cando eu non son político nin vivo isto, non? Pero cando chego aquí aos plenos e a Nidia dice, no, que Gustavo lle gusta enredar, de verdad que che encanta enredar, non? O tema de Pereiras se enredou aquí toda a mañán e agora co de Torroso. Torroso, bueno, eu defendo Torroso porque nacín, o vivo, e levo ali dos 15 anos sendo a Comisión de Festas, sendo 40 anos aquí nos centros culturales, Escola de Música, Conservatorio, e podo presumir diso porque o vivo o día a día. Ayer, anteayer, facendo comida para a banda de música de fora, iso hai que vivilo, sabe? A ti te importa 3 dedos Torroso, ti eres outra gracia. E defendo as parroquias de todas de Mos. En principio defendo tan máis que ti, probablemente, porque son un concejal que non estou cobrando nada e estou todos os días en todas as parroquias, mirando as obras. Iso é defender as parroquias os concejales, vale? E de feito, o de Torroso, o 7 de agosto, pois me reboto a eso, porque é algo que está posto do ano 73, que moita xente dos teus antepasados e veciños, fomos ali nos puxeron ese 7 de agosto. E o 7 de agosto é unha referencia en Mos. O sea, que todas as festas son respetuosas en Mos, eu vou a todas, porque fui unha banda de música, vou a todas. Pero Torroso 7 de agosto, e máis, do ano 70 e algo, e moitos anos, sempre se mantuvo o 7 de agosto, fosa ou non fose festivo. Os veciños querían a festa o día propio, vale? E se mantén isto desde anos que se puxo aí. A festa de Torroso o día 7 de agosto, se queres vas mañán ali, o pasado mañán, que ti tamén vas cando te apetece, pois mira se hai xente de todas as parroquias. Eu me sinto orgulloso. Torroso é unha parroquia que acolle a todo Mos, a todo, a través das festas, a través do conservatorio, a través da escola. Entón, me reboto a que te poñas a meterte ca nosa parroquia. Entendo que a ti te importa ese pepino, porque ti non participas en nada da parroquia. Te entendo, te respeto, non te vou criticar por eso, pero respeta aos veciños de Torroso. E outro día te dixeron moi claro na asociación de veciñas, non toques en eso. Nada máis. Gracias. Victoria? Gustavo? Non hai máis palabras? Sí. Bueno, non sei nin siquiera por onde empezar. Eu non reparto carnés de quen é bo veciño e mal veciño. Ti te arrogas esa capacidade de decirle a un veciño de Torroso se é bo veciño ou mal veciño de Torroso. Acabas de decirlo, Camilo. Me dices que vou a festa de San Mamede cando quero e non quero. Sabes por que non foi un ano pasado? Porque estaba traballando no Porriño. Este mércores vou ir, porque ti sábelo. E o que me doe é que utilices esas palabras cando sabes o que hai. Levo toda a vida indo a San Mamede. A mellor non me miras, non sei, porque estarás atento a outras cousas. A mí non se me ocurriría decirle a un veciño que vaya ou non vaya á festa, decir que é un bo ou un mal veciño. Nin me pasa pola cabeza. Pero ti eres capaz de facer iso. Eres capaz de decir que eu non participo nada da parroquia, que non fago nada pola parroquia.
moi ben, é a túa postura. Despois dis que non és político. Home, eres teniente alcalde do Concello de Mos. Eres teniente alcalde do Concello de Mos. Algo de político eres. E viñeche aquí e fixeche política. Intentache botarme a parroquia encima. É o que viñeche a facer. Pois me parece moi ben. Que ti non cobras nada, eu tampouco. A alcaldesa dirá que sí, que cobro, sí, as dietas dos plenos, como as cobras ti. Exactamente o mismo. Exactamente o mismo. Cobro eu que o que cobras ti. Que a festa de San Mamede se fixo aínda que non sexa festivo. Normal. Normal. E que a Asociación de Veciños defenda que sexa festivo me parece normal, é respetable. Me parece coherente. Hoxe falamos de Pereiras. O luns de Libramento non é festivo. Faise exactamente igual. Se a cuestión non é esa, se eu non estou debatindo se a festa é boa ou é mala, se ten que facerse ou non. E son a decisión dos veciños e as veciñas. Eu encantado. E dixen ao principio, o que pasa que non me queredes escoitar, que por desgracia non se vive en todo o Concello como debería. Por desgracia. Sara dixo que habrá que buscar a forma de que se implique máis. Bueno, pois se son a labor do goberno de implicar a máis parroquias, ao mellor realizar eventos por todas as parroquias e non só en Torroso, habrá que buscar algún solución, que é o que estamos pedindo. É o que estamos pedindo. E para concluir, este debate sempre é igual. Sempre é igual. Empezades a repartir e a dicirme que eu sou un mal veciño de Torroso, que estou en contra da parroquia, etcétera, etcétera. Para min iso non é un debate. Ti me dis que veño a enredar. A ti pareceche normal vir aquí cunha postura que defendemos. Podrás estar de acordo ou non. A Asociación de Veciños de Torroso non estaban de acordo. Entenderona perfectamente. Nadie na Asociación de Veciños me dixo a min personalmente eres un mal veciño. Nadie mo dixo. Só mo acabas de decirte aquí. Ten que rematar. E non o comprendo. A mí non se me ocurriría decirche que eres un mal veciño. Remate xa. Mira, Gustavo, eu non digo que sea mal veciño nem moito veciño, digo que enredar cos veciños de Preiras, enfrentar os veciños por unha cuestión dunha urbanización é enredar. Enredar Torroso cun festivo que leva dende que empezou por decisión dos gobernos nese momento de que había que ter dous festivos locales, fotos. Entonces, iso é enredar, enfrentar os veciños sin necesidade. Eu non digo que sea mal veciño nem moito que veciño, pero é un veciño que tamén tens que aceptarlo, que nunca estuveche vinculado a nada da parroquia, nin a asociación de veciño, nin comunidade de monte, nin festa, nin nada. Pero iso non te respeto. Te respeto, me escuitas? Gustavo, silencio. Eu te respetei, ti que me respete. Entón, eu non digo que sea mal veciño, pero tamén te razón que nunca estuveche metido en ninguna asociación para saber o que é eso. Nunca estuveche moi poucas veces. Entón, nada máis. Non, é que... Silencio, Gustavo. Entonces, a mí me sinto orgulloso por chegarse a esa festa de San Mamés, porque sempre defendín. Acordo de facer a festa de San Mamés en 15 días, de traballar en Pilicarrera, ter que ir co coche a buscar bandas de música para facer a festa. Vivo esa palabra que me gusta ter a iglesia como a temos, o contorno, e poder disfrutar das festas de San Mamés. E invito a todos os veciños de Mos, así que ali está todo, o día 7 está cheo de xente de Mos, de todas as parroquias, e iso o vivo e o defendemos, e é bueno defender sempre. Nada máis. Bueno, pois é unha mágoa, pero isto é a imaxen do grupo político que hai en Mos, que é o BNG, Pereiras por un lado, Torroso polo outro. O único que estamos a facer, os que estamos deste lado, é escoitar a xente, estar ao lado da xente. E, evidentemente, San Mamede é unha seña de identidade de Mos, desde o ano 73 que se ven celebrando. E eu, pois non teño valor. Non teño valor a que se me ocurra cambiar o San Mamede polo martes de Entroido. E eu isto dixen sempre. E cada vez que hai eleccións, a xente a vostede o pon na oposición e a nos os pon no goberno. Debería de facerse mirar se vostede está no camiño correcto. Debería de miralo. Porque, desde logo, que a xente cada vez nos vota máis a nós e menos a vostedes. Nós temos un concelleiro máis e a oposición ten un concelleiro menos. Por tanto, deberían de facelo mirar. En todo caso, a mí me é moi desagradable cada vez que chega este pleno no verán, ter que escoitalo a vostede e dice, me botan a parroquia encima. Pero vostede que pensaba?
Vostede que pensaba? Que ven aquí a falar con lixeireza, como que o San Mamede, pois que dá igual. Entonces, ademais, dice pois que como non afecta as 10 parroquias e como non nos sinten as 10 parroquias, pois vamos a facer o martes de Entroido. Porque, entonces, si quitamos o festivo, se van a involucrar máis as 10 parroquias. Bueno, pois mire, eu lle vou a repetir o que lle digo todos os anos. A nosa idea é que a Festa da Rosa cada vez sea máis fuerte. A nosa idea é que o San Mamede o celebre cada vez máis personas. E eu lle podo decir que estámoslo conseguindo, porque o día de San Mamede, que suele ser un día de semana, excepto cando toca en fin de semana, eu vexo ali xente de todas as parroquias e cada vez vexo máis xente. E nós nos implicamos en buscar apoio de outras administracións para facer unhas festas xunto coa Comisión de Festas axeitadas e o mellor posible. Convidamos a todo o mundo que veña a celebrar esa misa maior, esa procesión co San Mamede. Viu o obispo en varias ocasións. E todo eso a que contribúe? Pois a que a xente sinta que é o patrono de Mos. E é o patrono de Mos. E como é o patrono de Mos, o día 7 de agosto vai a ser festivo. Mentras eu sexa alcaldesa de Mos, o 7 de agosto e o 13 de xuño van a ser os festivos locais. Remato este debate como todos os anos o fixen. Isto é o que lle teño que decir. Votos en contra? Abstencións? Partido Socialista, BNG? Votos a favor? Partido Popular. Queda aprobado por maioría. Bueno, e agora pasamos aos temas económicos, que quería decir que antes pois non presentei a Chus, que é a nova interventora. E entonces, bueno, pois que estamos moi contentos coa súa chegada ao Concello e que isto compatibiliza con Vilanova de Arousa e espero que este todo a gusto que poida ser para que poidamos seguir traballando todos xuntos. Empezamos entonces co expediente 1245 do ano 24, que é a aprobación da modificación do anexo de subvencións nominativas do orzamento 2024. Pasou por comisión informativa. Dictaminado favorablemente na comisión informativa de Facenda do pasado mércores. Moi ben. Pois partido, bueno, primeiro que o explique Feli. Grazas, alcaldesa. Traemos ao pleno hoxe a aprobación da modificación do anexo de subvencións nominativas do orzamento 2024. Según a providencia de alcaldía, está recollido no expediente 1245 de 2024. Edita a providencia dio seguinte: visto que a Asociación Recreativa e Cultural de Torroso, a través da súa Escola de Música, está realizando unha importante labor no ámbito educativo-cultural fomentando a formación da cultura musical da ciudadanía ante a inexistencia dun conservatorio de música municipal, se lle concede unha subvención nominativa cuya previsión inicial no orzamento do exercicio 2024 resulta claramente insuficiente debido ao número elevado de alumnos inscritos na actividade. Por elo, é necesario modificar o anexo de subvencións nominativas do orzamento municipal para o exercicio 2024, a efeitos de ampliar a dotación orzamentaria na liña determinada a continuación. A liña de subvención é subvención á Asociación Recreativa e Cultural de Torroso para contribuir no funcionamento da Escola de Música. O custe desta subvención son 55.000 euros anuales e se vai a incrementar en 10.000 euros máis. A financiación deste incremento se realiza con fondos propios dotados a través da transferencia de créditos 1-2024. Entonces se dispón incoar o expediente de modificación do anexo de subvencións nominativas ao orzamento municipal emitindo un informe de intervención que todos os grupos coñecen e teñen o seu poder. E tamén, como ben dixo o secretario, está pasada por comisión informativa. A todo isto espero acadar un acordo unánimo dos grupos e sabemos que unha vez aprobada polo pleno se fará a publicación pertinente no boletín para dar cumprimento ao trámite a maior brevedade posible. Gracias, Feli. Partido Socialista, BNG, Gustavo. Votamos, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 3090/24, recoñecemento extrajudicial de crédito número 2/2024. Pasou por comisión informativa. Dictaminada na comisión informativa de Facenda do pasado 31 de xullo. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Grazas, alcaldesa. Como é sabido por todos os concelleiros da Corporación Municipal, resulta necesario recoñecer as obrigas pendentes de aplicar o orzamento segundo a relación de facturas que consta no expediente, que ascende a un total de 207.000
0,31,81 euros. Por canto, figura constatada a efectiva prestación dos servicios, obras e suministro de bens por parte dos terceiros, estando os gastos debidamente conformados polos responsables dos órganos xestores de gasto. Ditos recoñecementos constan de 2 informes e propostas pertinentes da Consellería de Economía e Facenda. Da Alcaldía, tamén, no que se pide como único punto que se emita informe pola intervención municipal en relación co procedimento e legislación aplicable para proceder á aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos, así como sobre a existencia de crédito que permita contabilizar as facturas obxecto de dito recoñecemento polo Pleno con cargo ao orzamento en vigor. Informe de intervención no que dice, entre outros, este expediente non produce incremento de gasto computable no exercicio 2024, xa que se financia con créditos orzamentarios existentes nas partidas do orzamento en vigor para 2024, sin utilizar outros fondos, polo que non afecta nin positiva nin negativamente o cumprimento destes ratios. E siga a decir, todas as facturas que constan na relación foron conformadas polo concelleiro competente ou polo técnico responsable, estando conforme tanto na prestación da obra, suministro ou servicio como no prezo. De todo iso é sabido que no caso de non proceder á aprobación do recoñecemento de ditos gastos, se estaría producindo un enriquecemento injusto da Administración. Considerando que o artigo 60.2 do Real Decreto 500/1990 do 20 de abril establece que corresponderá ao Pleno da entidade o recoñecemento extrajudicial de créditos ou concorrer ás circunstancias indicadas no artigo 216.2 puntos ACD e D, na Lei de Facendas Locales, requírense maioría simple para a súa aprobación. Considerando que o artigo 217 da Lei de Facendas Locales atribúe ao Pleno da entidade a resolución dos reparos formulados pola intervención municipal. Se propón a adopción do seguinte acordo: proceder ao levantamento do reparo formulado pola intervención xeral e aprobar ou recoñecer a relación de xustificantes de gastos e facturas que figuran na relación contable provisional 2024-28 que se achega no expediente 3090-2024. Sei que todos os grupos revisaron as facturas que hoxe traemos a pleno, ademais de telas relacionadas no expediente, e supoño que concordaremos que deben ser aprobadas en este pleno, e por ese motivo espero acadar o voto favorable de todos os grupos. Permítame, antes de rematar, mostrar o agradecemento de traballo aos departamentos de intervención, de tesorería e de secretaría do Concello de Mos. Nada máis en esta primeira que... Gracias. Partido Socialista. Pois a realidade é que estamos traendo aquí facturas por máis de 200.000 euros que, sumados ao recoñecemento que xa se truxo anteriormente durante este ano, pois fan case 2 millóns de euros en facturas que estaban pendentes de pagar. E a realidade tamén é que calquera administración que se precie ten que ter presupostados os seus suministros e servizos para que o Concello funcione correctamente polo ben do propio Concello. E isto implica facer contratos, facer retencións de crédito e gastar unha vez que o concelleiro oportuno falou co Departamento de Intervención para saber se nas súas partidas ten cartos suficientes como para efectuar ese gasto. Cuestión que non se está a facer. Hai facturas pendentes do ano 22 a día de hoxe que están nesta relación de facturas, máis de 2.000 euros, e o exercicio 2023 pechouse a 31 de xaneiro do ano 24. Si entran facturas a finais do ano 23 ou principios do 24, pois aínda poden pagarse nese período de tempo. E o problema é que estas facturas, cando entran, pois xa non hai cartos. É dicir, se efectuou ese gasto sen comprobar se había fondos na partida ou sen facer o contrato oportuno. Estás a gastar sen control, sen contrato, sen previsión e sen saber se hai diñeiro na partida. En materiais, por exemplo, hai 4 empresas que reúnen un montante de 1.525 euros, pero que hai que sumarlle as cuantías que xa se lle debían do recoñecemento anterior, que son 6.500 euros. En materiais
en total debíamos 127.000 euros. En publicidade, que se debía no recoñecemento anterior, debemos un total de 28.487 euros. En obras debíamos un total de 312.000 euros. En cultura debíamos un total de 190.600 euros. En enerxía debemos un total de 615.000 euros. Son montantes moi elevados. É moita cantidad de diñeiro. É dicir, volvemos a incidir no feito da necesidade de facer contratos, de revisar os gastos, de facer retencións de crédito. O informe de intervención que parece que se fixou nalgúnas cousas, pero noutras non, porque volve a dicir cuestións que xa se dixeron noutros informes feitos por outros interventores. Polo tanto, o problema persiste. Hai unha necesidade de tramitación adecuada e que se fagan as cousas ben. Gastos de partidas que non tiñan diñeiro. Gastos sen facer os contratos oportunos. E que un recoñecemento extrajudicial, como xa ben se dixo moitas veces, é un mecanismo extraordinario. Non é unha cuestión que se deba traer todos os anos, e sobre todo por cantidades tan elevadas. Unha cuestión é estar pagando facturas de finais de ano, pois que entraron tarde, que non deu tempo a pagar, pero é que estánse traendo facturas de todos os meses indiscriminadamente. É dicir que non hai problemas co presuposto deste ano, que non produce incremento. Claro, non produce incremento, o que produce é unha reducción do orzamento deste ano. Este ano temos que pagar esas facturas pendentes do ano pasado e acometer os gastos pertencentes a este ano. Por tanto, ou deixan de gastar, ou vai haber facturas para o ano que teñan que pagar, que queden pendentes e que haya que pagar co orzamento do ano que ven. E isto é unha pescadilla que se morda o rabo porque nunca axustanse o orzamento. O problema ca enerxía, esta é unha realidade que xa se falou cando se aprobou o orzamento e ríanse. Cal é a realidade? Pois que quedan as facturas sen pagar porque esgotase o crédito que hai na partida, temos que pagar este ano o pendiente do ano pasado e vai a volver a pasar. Vai a volver a pasar que para o ano teñamos que pagar as facturas pendentes deste ano. Este é unha mecánica, unha ferramenta que non se debe de abusar dela. Sen embargo, o Partido Popular ano tras ano trae a principios de comezos de ano e durante o ano, pois como podemos ver, recoñecementos extrajudiciais sempre por máis de 1 millón de euros. E iso é unha mecánica pois que non se pode repetir, porque iso significa que se está executando, se está rematou aí un ratiño xa seu tempo. Venega. Ben, este é o segundo recoñecemento extrajudicial que trae o Goberno a este pleno, neste caso de máis de 200.000 euros, pero que o que truxeron en febreiro foi de 1.670.000. Se o sumamos, dá casi 1.900.000 euros de facturas do ano pasado, que teñen que ser imputadas ao orzamento deste ano. O orzamento deste ano. De feito, como vostede ben sabe, hai partidas que xa están esgotadas. A mitade de ano xa teñen varias partidas esgotadas por culpa disto. A concelleira de Facenda fixo un relatorio, pero non expuxo a súa posición política, non fixo ni siquiera autocrítica, porque eu entendo que vostedes, que vostedes entenderán que traer casi 1.900.000 euros en facturas do ano pasado non é unha boa xestión. Algo se fixo mal. Isto podía ser unha opinión deste concelleiro, pero que se un se lee o informe de intervención completo, pois apunta varias irregularidades e varias cousas moi mal feitas. Que non se me esqueza, cando foi o recoñecemento extrajudicial de febreiro, fixen varias preguntas por escrito, tanto na comisión como no pleno. A día de hoxe aínda non se me contestaron. Dende febreiro non se me contestaron as preguntas feitas por escrito sobre o recoñecemento anterior. O Goberno da Transparencia, supoño.
Fago yo outra pregunta, a ver se teño sorte neste pleno. Cantas facturas da luz aboaron este ano? Supoño tamén que vostede leu unha parte do informe de intervención dando a entender que estaba todo correcto. Leu aquelas partes técnicas que lle interesou. Se isto era todo correcto, non habería un reparo suspensivo. É dicir, hai que levantar o reparo de intervención porque senón non se pode aprobar. Por que hai este reparo suspensivo? Pois, bueno, hai varios motivos. Vou a ler algúns. Os gastos incluídos no expediente administrativo carecían de crédito orzamentario. É dicir, que gastaron sin sequera prevelo e sin que estuvera no orzamento e tampouco había diñeiro para facelo. Para a realización dos gastos omitiuse a tramitación legalmente establecida. Isto é bastante serio. Que son supostos de nulidade absoluta. Pero que hai máis. Despois fai unha serie de observacións por parte da intervención. Hai unha que dice: non contaban co procedimento de contratación debidamente tramitado conforme as regras da legislación. É dicir, que fixeron contratos sin seguir o que establece a lei. Despois, este é interesante, dice que se esgotou no mes de abril de 2023 a partida destinada a gasto para a luz. En abril do 2023 xa non había diñeiro para pagar a luz. Iso non é unha boa xestión. Iso non é unha xestión, porque se un colle as facturas do ano 22, do ano 21, pode establecer máis ou menos o que se pode gastar, pero que no mes de abril, non é en novembro, no mes de abril xa non había partida para pagar a luz. Despois, o que a mí máis me preocupa, que me parece bastante grave, porque falamos dun delito. Falamos dun delito. Como poden ser os fraccionamentos de contratos. Gastos correspondentes a contratacións que illada e individualmente poderían ser considerados menores, pero superan os límites cuantitativos do contrato menor sinalado no artigo 118, podendo ser considerado fraccionamento do contrato que non contaron co procedimento de contratación mínimo conforme a lei. No informe de intervención se sinala que hai posibles fraccionamentos de contrato, repito, que é un delito nestas facturas. Preguntei na comisión e volvo a decir, espero que se investigue por parte do goberno esta situación. O voto do BNG vai ser en contra porque isto demostra negro sobre branco a nefasta xestión deste goberno. Saliron fai uns días nunha nota de prensa dicindo que estaba todo fenomenal. En outros concellos se aproban recoñecementos extrajudiciais, pero normalmente ese recoñecemento extrajudiciais vai contra o remanente positivo, é dicir, contra un superávit do orzamento anterior. Nós, pola liquidación, que supoño que explicará despois a alcaldesa, temos un remanente negativo de 1.900.000 euros. A xestión é moi mala. Por tanto, vamos a votar en contra, porque entendemos que non vamos a avalar a súa xestión. Gracias. Ten a palabra Feli. Mira, o mesmo de sempre. Criticando a xestión polas facturas, neste caso, polas facturas hoxe aquí presentadas. Facturas que vostedes saben, ambos os dos grupos, que foron recepcionadas e contabilizadas no exercicio presente no 2024. Pero se traen a pleno porque pertencen a traballos e servicio do 2023. É dicir, facturas recibidas no exercicio presente, pero que pertenecen a compras ou servicios do ano anterior. E teñen que ser aprobadas en pleno para proceder ao seu pago. Non hai outro xeito de aprobalas, e así o recolle o informe de intervención, e vostedes sábeno perfectamente, porque xa llo explicamos na comisión. Mire, deixen de engañar, de transversar, tamén o dixen na comisión. A información que hoxe están dando é toda con fines políticos, está claro, evitando sempre o interés construtivo, porque o interés construtivo demostrarno hoxe en todos os temas que se trataron aquí no pleno. A vostedes non interesa construirmos para que mos crezca e mos estea ben atendido. E mire, non lle iba a sacar, pero voulle sacar porque vostedes falan
do remanente negativo, falan do que había que vai contra o remanente positivo. Quen gobernaba no 2008? Hemos BNG e Partido Socialista. Non se ría, señora Vitoria, é moi serio. É moi serio, porque foi os únicos anos que gobernaron, non gobernaron máis. 3 millóns de euros en facturas do 2008, máis 1.200.000, casi 5 millóns de euros. E vostedes se veñen aquí a que? A criticar. Veñamos a opoñerse a un reconocemento donde a maior parte das facturas foron reparacións, arreglos de muro, vías e obras, e o saben perfectamente. O saben perfectamente porque teñen vostedes na relación. Eu tamén o teño aquí, e por iso estou dicindo. Falan da previsión, hai cousas que non se poden prever, e os servicios os veciños temos que seguir dándolles. Hai cousas como pode ser unha reparación, un bache, unha caída dun muro, esas cousas non se poden. E sabe que a maior parte das facturas son de reparacións. Calquer veciño que escoite o entenderá, porque necesita que se le arreglen as cousas no momento. E non podemos esperar. Aí non podemos esperar. E a solución temos que darlle. Está claro que o criterio das necesidades do noso Concello o mira e atende cada grupo político ca súa perspectiva. Nós, isto vai para os mosenses, non vamos a deixar de atender en ningún momento as súas necesidades. Gracias. Gracias, Victoria. Din que estamos dicindo o mesmo de sempre e que estamos criticando a xestión. Bueno, pero é que se fan o mesmo de sempre e o que están a facer está mal, claro que vamos a dicilo. Claro que vamos a dicir que estáse a gastar sen ter ningún criterio, estáse a gastar sen ter contratos, estáse a gastar sen seguir o mecanismo, o procedimento legal correcto, estáse a gastar sen ter fondos nas partidas. Nos critican por dicilo, se é a realidade, é o que están a facer. Facturas que entraron en 2024, pero que son facturas que entraron en 2024, pero que xa non había fondos nas partidas no momento no que se efectuou ese gasto, que non se fixo o contrato correctamente. Esas son cousas que están mal feitas. E que evitamos o interés constructivo, non é totalmente o contrario. Queremos que se fagan as cousas ben. Por iso dicimos que a xestión económica está mal feita. É dicir que o criterio económico de cada un é según se vexa, pois entonces é que vostedes o ven mal. Teñen un criterio económico incorrecto. Porque a realidade é que este é un mecanismo que non debe ser abusado del, e aquí tráense máis de 1 millón de euros en facturas todos os anos. Falan tamén do 2008, pero que no 2008 traíanse facturas a pleno que non se podían aprobar porque o Partido Popular votaba en contra cando a realidade é que había cartos para pagar. O problema era que naquel momento o goberno, o Partido Popular, tiña máis votos dos que temos nos agora e podía tumbar aqueles pagos. Pero había fondos na tesorería do Concello. Que pasa? Por que señala o partido do BNG? Porque tamén votaban en contra? Pero a realidade é que había fondos na tesorería do Concello. A día de hoxe non se pode. Non se pode pagar con fondos porque non hai. Esa é unha mala xestión. E vostede quere falar do 2008 que non o iba a sacar, sen embargo, xo tiña impreso e o tiña subrayado, xa o tiña impreso e o tiña subrayado, pero non o iba a sacar, non o iba a sacar, claro. E vostede non pode falar, nós non podemos falar, por exemplo, de por que Aznar prorrogou a concesión das peaxes
da autopista, sen embargo, aquí sempre se dice que no 2008 fíxose unha xestión nefasta, cando a realidade é que o incremento de débeda Rematou. viu despois. Gracias. Gustavo. A verdade é que a mí o que me sorprende un pouco é que das preguntas que lle fago e das críticas que lle fago non me responde. Bueno, non me sorprende, é que non ten resposta. Porque se tuvera resposta, supoño que a diría. Dice que sempre decimos o de sempre. E que é o de sempre? Se vostedes traen case 1.900.000 euros en facturas do ano pasado, que pretende, que lle aplaudamos? Cal é a súa posición? Vostede fala do 2008. Que decía o Partido Popular no 2008 cando iba a ser recoñecemento? Aplaudía? Votaba a favor? Sabe que votou o Partido Popular? Supoño que sí, porque truxa a nota. E fala do recoñecemento extrajudicial do 2008, que tuvo unhas circunstancias que ahora non imos analizar, pero se olvida de que vostedes levan 16 anos gobernando. Cantos recoñecementos levan vostedes en 16 anos? Sabe decirme esa cifra? Sabe cantos millóns de euros en facturas atrasadas fixeron estes anos? Sabe decirmo? Quedamos sin información parcial e política. Eu liñe extractos do informe dos técnicos. Para vostede iso é información parcial e política, o informe dos técnicos. O sea, vostede cree que intervención pon un reparo suspensivo porque lle pediu o BNG ou o Partido Socialista? Vostede cree iso? Despois, hai cousas que non se pode prever, efectivamente. Se hai un temporal, se cae un muro, non se pode prever. A luz non se pode prever. Vostedes non saben que hai que pagar a luz a final de mes. Deixaron de pagala en abril do 2023. Iso non se podía prever. Pregunteille cantas facturas de luz pagaron este ano. Non tiven resposta. Iso tampouco preveron. E reitero, non respondeu as preguntas, espero que na quenda final que ten responda algunha cando menos, e tamén espero, e aquí interpelo directamente a alcaldesa, que se me responda as preguntas que fixen no mes de febreiro, do pleno de febreiro, que aínda non se responderon. Non fixo absolutamente ningunha autocrítica. E facer autocrítica de que se poden equivocar non é darlle a razón ao BNG nin ao PSOE. É ver aquelas cousas que non se fixeron ben ou de todo correctas e intentar non repetilas. Pero cando vostedes non fan autocrítica, levan ano tras ano, tras ano, tras ano, traendo recoñecementos extrajudiciais. Díxenlle se iban a revisar os posibles fraccionamentos de contrato. Vou interpelar a Comisión Antifraude que hai creada neste Concello para que revise eses contratos, ou eses posibles contratos. E por último, unha última pregunta. Que medidas van a tomar para afrontar esta situación do pago de casi 1.900.000 euros contra o orzamento de 2024? Gracias, Feli. Mire, a meus dos grupos. Somos un concello ca deuda máis baixa, un concello moi pouco endeudado, moi por debaixo do que marca a lei. E iso, por iso podemos presumir, pero non nos conformamos. Non nos conformamos e, por suposto, seguiremos na contención de gasto. Pero o que sí está moi claro é que non vamos a facer recortes, nin vamos a subir os impostos. Vamos a seguir ca contención de gasto, pero nunca recortes, porque os servicios dos veciños non lles vamos a tocar. Traballaremos todo o equipo de goberno tanto na contención de gasto como na planificación e control e no seguimento e na fiscalización. Traballaremos. Estamos traballando e seguiremos a traballar. Mellor dito, puntualizo. De feito, tal e como se falará no seguinte punto, e tal e como xa apuntou en días anteriores a nosa alcaldesa, e supoño que vostedes o habrán leído, porque algo dixo, señor Barcia, porque senón teño aquí unha copia, a liquidación dos presupuestos municipal do exercicio 2023 conta cun informe favorable de intervención. Aquí está a nosa nota de prensa da alcaldesa. Ese informe favorable ten un resultado favorable de preto de 700.000 euros. Esa é a nosa forma de traballar. Esperemos chegar a un remanente positivo máis pronto que tarde.
A vostedes lle gustaría que a Hacienda nos intervira, porque iso daría moito morbo, sería tremendo, pero nós non estamos traballando intensamente, buscando sempre o beneficio de Mos. Seguiremos a traballar polo día a día dos mosenses, todo o equipo de goberno, que a nosa alcaldesa ao frente, como así sempre foi. Seguiremos a atender as necesidades diarias dos veciños e das veciñas do noso concello, porque saben que nos non faltamos a palabra nin o compromiso adquirido nas urnas. Na súa man está apoiar ou non este recoñecemento. Grazas, alcaldesa. Gracias. Bueno, vamos a recoñecer entonces 190.000 euros de facturas pendentes de aprobación, que son todo pues, cuestións de moitísima importancia, como obras de cantería urxentes no Paseo do Louro, material de construción, Fenosa, que ten 80.000 euros, a empresa de electricidade 4.000, un gasto de notario. Bueno, todas as cuestións que se veñen a aprobar aquí, da primeira á última, pois son todas moi necesarias, igual que o foron cando aprobamos o recoñecemento do mes de marzo, que o que se refire á oposición repetiron o debate sin entrar en ningunha cuestión máis. No mes de agosto, que estén as partidas esgotadas, pois eu creo que é normal que moitas partidas estén esgotadas no mes de agosto, efectivamente. Gustavo, eu creo que vostede xa intentou que a Fiscalía investigase a gestión da alcaldesa en varias ocasións e hoxe deixa aquí por encima aí pois o delito e demais. Vaya vostede o xulgado, vaya a Fiscalía as veces que queira, pero eso sí, os gastos que despois lle repercuta ao Concello debería pagalos vostede do seu peto, que xa llo dixen. É unha persona que fago as cousas en base á lei e efectivamente cando se contrata algo por urgencia pois non está o contrato e así está máis que justificado e creo que podemos presumir de que debemos ser, Leo, un dos concellos de aquí da contorna, Leo, debemos ser un dos concellos da contorna que temos os contratos máis actualizados. Eu podo presumir de que temos un departamento de contratación que en este momento poucos servicios deben de quedar por contratar. Creo que o único que debe quedar por facer un contrato é precisamente a luz. Tamén lle quixera preguntar cantos concellos teñen contratada a luz, porque é algo moi complicado, pero moi complicado, o facer un contrato do que é o servicio, o suministro eléctrico no Concello de Mos, pero debe ser o único que nos queda por facer, porque todos os servicios o de material de construción, de mantemento de calquer servicio da piscina, das escolas, do propio Concello, temos todo baixo un contrato. Sí. E evidentemente os extintores están en este momento terminado o seu contrato. Está vostede un pouco caducado na información, debería pasar máis por secretaría. Eu a verdade é que me gustaría que cando vostedes falan eu me calo, lle respeto e escoito e anoto algunha cuestión. Por que non fan o mesmo? Por que interrumpen continuamente? Eu sei que lles gusta pouco que eu colla a palabra, pero teño dereito a poder decirlles o que me parece. Entonces, vostede, se algunha cousa cree que hai que levar ao xulgado ou a Fiscalía, lévea, porque eu teño a conciencia moi tranquila do ben que facemos as cousas e as facemos todas con o procedimento que nos marca a lei. Algúnha cuestión pode estar sin contrato porque ven por urgencia, porque non se contratou porque era algo, pois por exemplo, o muro que se fixo no Paseo do Louro que se viña abaixo, pois pode pasar eso en algún momento, un gasto de 30.000 euros, sí, pero somos escrupulosos cos contratos abertos, cos contratos menores e, por lo tanto, lle digo que se iso é o que quere deixar aquí presente, sí, delle o papel, se o quere deixar aquí presente, eu lle digo que non se quede aquí, que vaya ao xulgado e que vaya á Fiscalía, pero tamén lle digo, unha vez máis, que os gastos os pague vostede, porque a última vez pagou o noso Concello de Mos os gastos que vostede ocasionou por archivar 2 denuncias que vostede fixo na Fiscalía. O bipartito, por suerte, só gobernou en Mos 4 anos. Sí, 5. Moi ben. E vostedes trouxeron un recoñecemento de 5 millóns de euros. E resulta que a culpa é do Partido Popular. Que dice que había diñeiro na caixa, bueno, pero que trouxeron a recoñecemento
5 millóns de euros. Nós tamén traemos agora 190.000 euros e hai diñeiro na caixa para pagalos, claro que sí. E truxemos 1 millón de euros no mes de marzo e hai diñeiro na caixa para pagalo. Sí, claro que sí. Claro que hai diñeiro na caixa, pero hai que ter morro para decir que vostedes non aprobaron 5 millóns de euros por culpa do Partido Popular. Vostedes sabrán os acordos, os que chegaron, os que non chegaron. O que está claro é que dese xarabe Mos non quixo tomar máis. Por algo será. Dese bipartidismo non quixo tomar máis. Por algo será, lle insisto. E falando un pouco de todo, eu fixen sempre autocrítica de que non recaudamos para os gastos que temos. O dixen sempre. E tamén dixen que non por eso vamos a aumentar os impostos. O dixen sempre. E hoxe, pois o que traemos aquí, pois efectivamente, son un recoñecemento que sumado o do mes de marzo son 1.800.000 euros que temos que sacar do presuposto do 24 para pagar gastos do 23. Sí, é certo. Pero tamén temos que decir que temos un endebedamento máis baixo da historia, que podíamos chegar hasta o 110% de endebedamento e temos un 23% de endebedamento. Que nos faltaría a nós? Pois ter un recoñecemento, un remanente positivo, pois para poder cadrar as contas. E estou segura de que o vamos a conseguir, que vamos polo bo camiño para conseguir un remanente do ano anterior positivo. Eu estou intentando que o ano que ven podamos ter un remanente positivo, que non é fácil. Non é fácil chegar a todos os barrios, non é fácil chegar a todas as cuestións pendientes, non é fácil chegar a todas as demandas. E lles podo decir que a cantidade de subvencións e de fondos que tramitamos pois é infinita. Eu creo que todos os interventores que chegan a Mos se sorprenden da cantidade de subvencións que tramitamos de outras administracións. Pois aínda así non chega. Pois porque temos un concello con moita dispersión, un concello que a xente pois pide moitísimas subvencións, apoios, necesidades, e nós queremos estar á altura. E eu non me vou a poñer colorada por decir aquí unha vez máis que non recaudamos para o que ingresamos, e iso o que fai é que as contas non estén cadradas cando termina o ano. Pero sí, hai cuestións que me gustaría salientar e que efectivamente pois este ano cerramos o ano 2023 con 890.000 euros no banco. E iso non é unha mala xestión. 890.000 euros no banco, que é verdad que algunhas facturas non tiñan partida, sí, pero tuvemos un cierre de 890.000 euros en positivo. E o resultado está aí. O resultado presupostario, que non o digo eu, que dice a interventora, que é de 689.000 euros. E que ingresamos máis do previsto. Eso non o dicen, pero eso tamén é así. Que ingresamos un 124,47% máis en impostos directos e un 108,19% máis en tasas. Eso que significa? Pois que se fixeron inspeccións, que se fixo seguimento e que se está facendo unha maneira pois de tratar de ingresar moito máis do que se ingresaba e recaudar moito máis do que se recaudaba. Temos un orzamento que o personal nos leva a mitad. Temos un orzamento que o gasto corrente nos come. Entre o gasto de personal e o gasto corrente, casi temos o orzamento pechado. O gasto de personal son 5 millóns de euros. O gasto corrente son 6 millóns de euros. E entón, pois non temos capacidade de maniobra, pero a xente demanda que lle atendamos e vamos a seguilo facendo. Pois nos vai a quedar pendiente, espero que cada vez menos. Eu falaba coa interventora estes días cando preparábamos precisamente este cierre e esta liquidación e tendremos un avance que eu calculo que dentro de un mes aproximadamente das contas deste ano 24 que van a ser mellores. Pero eu non me conformo, me gustaría ter un remanente positivo, sí. Hombre, claro, tamén me gustaría pois facer moitas máis cousas, pero estamos limitados económicamente. E, polo tanto, o que non vou admitir é que estén aquí tachándonos de malos xestores, de que facemos cousas que son un delito. Eu lle invito a todo eso a que proceda a denunciarnos, a que proceda a ir ao xulgado e que nos investiguen. Deben facelo, non debe deixalo aquí. E creo que os veciños e as veciñas de Mos pois saben que efectivamente cos recursos que temos, que son moito menos dos que necesitaríamos, vamos tratando de resolver. O traballo voso, pois, eu quero poñelo en valor tamén, querido Camilo, con todas as narices, non? Decía o portavoz do BNG que el
cobra o mismo que o concelleiro de Vías, de Obras e tenente de alcalde. É tremendo eso, Un señor que chega ás 8 menos cuarto da mañán á nave de Obras e que non se vai para a súa casa hasta as 3 da tarde co seu vehículo e que pola tarde está onde se lle chama. Este é o señor que cobra o mismo que o voceiro do BNG. Por eso, moitas cousas que se consiguen é gracias ao traballo de persoas que están comigo no goberno e que estades traballando, pois, prácticamente a cambio de nada, pero sí a cambio de cumplir co que xurástedes o día que tomamos posesión o 15 de xuño do ano pasado. E eu estou moi orgullosa, porque entre o que nos axuda a Xunta de Galicia e entre o traballo que estamos a facer desde o Concello, é certo que sin ter unhas contas perfectas, non as temos perfectas, pero cada vez vamos a ter mellor, o teño clarísimo. A mí me gustaría o ano que ven pois que a oposición aceptase que as contas son mellores, porque estamos poñendo todo da nosa parte, tanto nas inspeccións, na recadación, na contención do gasto, estamos poñendo todo da nosa parte para que sean mellores, pero o que nunca vamos a renunciar é a prestar un bo servicio e a prestar algo que está demandando a veciñanza. As conclusións do informe de intervención son moi claras, que habla de un resultado orzamentario positivo e que dice que unha vez realizados os axustes procedentes se reflexa un resultado orzamentario positivo, o que supón que os dereitos recoñecidos ingresos do exercicio 22 foron maiores que as obrigas recoñecidas os gastos do mesmo exercicio, é dicir, que os ingresos orzamentarios foron suficientes para cubrir os gastos orzamentarios. Efectivamente, tamén fala dese remanente de tesorería negativo que temos que correxir, fala do aforro neto positivo e fala tamén do nivel de endebedamento, que os datos contables dedúcese cos datos contables que se cumpre con este requisito e que a porcentaxe é do 23% de endebedamento, pudendo chegar a un 110% de endebedamento. Un 110%. E estamos no 23%. Polo tanto, pois, eu dito isto, lles digo, estamos contentos? Non estamos contentos. Poderíamos ter mellores contas? Sí, pero non vou aceptar delitos aquí encima da mesa, nin vou aceptar que ningún veciño deixe de ter un bo servicio, unha obra feita, unha emerxencia solucionada, porque tiña que vir eu aquí cada ano a decir que as contas non están axustadas. Mais nada, moitas gracias. Procedemos á votación. Votos en contra. Partido Socialista BNG, votos a favor, Partido Popular. Pasamos a... damos conta da liquidación, que xa un pouco a expliquei agora, e pasamos a rogos e preguntas. Lles pediría que nos pasen por escrito rogos e preguntas, porque hoxe 5 de agosto son a Virxe das Neves en Erville, nos esperan os veciños de Cela e de Erville, e no las pasan por escrito ou no las contan aquí. Partido Socialista. Sí, Victoria, tranquila. Simplemente queríamos rogar que se revisen as baldosas de Puxeiros, as baldosas rosas, porque nos dixo a veciñanza que hai bastantes, na Porteliña unhas barandillas, e preguntar sobre o semáforo de Sanguiñeda, se se vai arreglar. Está montado, está preparado para se fixeron a funcionar, non corraba co que estaba previsto. Hoxe ou mañán estará ali a empresa e estará a policía local para que quede ese facer. Vale, pois é que un semáforo que leva moitos meses apagado. Sí, tens razón, preguntar sobre a situación do barrio do Crasto, en Guizán, as casas que están sen auga. Eso está contratado por el Consorcio de Agua, está todo informes favorables e eso queda feito en moi pouco tempo. Te podo decir, para a semana está todo contratado, está todo adjudicado. Está entrada a mano do Consorcio. Vale, porque seguen sen agua, entón... Agua si teñen, non teñen agua do depósito, pero eso está todo adjudicado, contratado e para facer. Vale, gracias. Venga. Sí, moi preto de Bimba e Lola hai unha arqueta que desapareceu hai máis dun mes e puxeron un cono ali e hai un burato de 1,5 metros, é un perigo enorme. Xa se avisou por escrito e sigue nas mesmas condicións. El estudo, No, é por abaixo.
Onde está o lavadeiro? É por abaixo, por detrás? Pero non, o sea, non teño constancia dele, o sea, de verdad. Pois facemos ahora Me constancia mandas unha neste ubicación. pleno de que leva máis dun mes, poñen un cono ali e hai un buraco que é bastante perigoso. Pois ele dixo, non teño, dice, pásame a ubicación e se falamos. Como está o tema de, xa se comentou en comisión, etcétera, pero volvemos a reiterar, como está o tema de San Antuíño? Si se nos vai a convocar unha comisión, se nos vai... Contestaremos, ben. E por último, fai uns meses, neste pleno aprobouse a devolución do aval a Urbaser. Eu solicitei que se me contestara como quedou a sanción a Urbaser que se aprobou neste pleno. A alcaldía respondeume que estaba todo correcto, pero a día de hoxe sigo sin ter a información, nin acceso ao expediente, nin a nada polo estilo. A información extraoficial que me chega é que Urbaser recurriu a sanción e o Concello non se personou no xuicio. E perdimos. Poden confirmar este feito e dicir por que non se personou o Concello? Moitas gracias. Levantamos a sesión. Que teñan moi bo día.